Boas noites a todos. Vamos a iniciar o pleno ordinario do mes de novembro. Ás 8:02. Ca seguinte orden do día. Punto primeiro, dación de conta de resolucións da alcaldía do pleno de novembro para o pleno de novembro do 24, que son desde os números 467 ao 576. Desde o día 9 de setembro ao día 11 do 11. Isto é só para coñecemento. Punto 2 da orde do día. Dación de conta do control financiero. Aquí explicar que o control financiero do exercicio 22 conforme ao plan anual de control financiero do ano 23. Realizouse por Secretaría de Intervención un informe sobre o control financiero dos ingresos dos exercicios 21 e 22 conforme ao plan anual de control financiero e remiteuse pola Intervención Xeral e a Xunta da Diputación Provincial da Coruña, que é a que ten a delegada por este Concello o control financiero no tema das subvencións. Foron elaborados e remitidos á diligencia de arquivo do expediente DODRO PA 1-2023 e Uxío Abuinares e outro informe sobre o outro expediente PA 2/2023 que era do Club Deportivo Dodro. Estes están á disposición dos concelleiros. Para a acción en contra, creo que xa vos, se os vichedes, xa vos enterachedes un pouco do que pasou co tema do control financiero. A Diputación escolle dous expedientes e, en función do que fixo, comunicouse aos afectados. Vale. Punto 3 da orden do día, dación en conta da remisión de información económica orzamentaria do terceiro trimestre do ano 24. Dase conta de que se remiten os informes correspondientes ao terceiro trimestre deste ano, que son o período medio de pago do terceiro trimestre do 24 foi enviado o 31 do 10. O informe de execución trimestral do terceiro trimestre tamén foi enviado o 31 do 10. E o coste efectivo dos servicios do ano 2024 foi enviado o 30 do 10 do ano 2024. Se cumple toda E agora, antes da dación ao conta ao pleno de asuntos varios, creo que, un pouco con retraso, me parece que deberíamos guardar un minuto de silencio en recordo das máis de 200 víctimas de compatriotas de Valencia. Hai unha moción do Partido Socialista que o solicitaba, pero me parece que igual xa teña que ter sido antes o inicio do pleno, pero os propoño que o fagamos agora, se vos parece. Vale. Poñémonos de mesa. Xa se iniciou o novo Plan Integrado de Emprego 2000 na súa 10ª edición, creo que é 10ª edición,
xa non me acordo, pero creo que é a 10ª, sí. Dos 6 concellos de Padrón, Rois do Odro e os 3 da provincia de Pontevedra, Pontecesures, Catoira e Valga. Estáse antes de fin de mes, estáse, buscando a xente os 100 participantes. Tamén se procedeu á contratación dun auxiliar administrativo para servicios sociais da lista da Garda que había confeccionada neste concello. Se están tamén realizando as dúas obras de Agader, que este ano foron en 2 tandas. Tamén, para a dación en conta, tiña eu aquí o da declaración do 25 de novembro. Se vos parece, teñes todos os portavoces, todos os voceiros dos grupos municipais e a declaración institucional que remiteu a FEGAM. Si non hai nada en contra, se vos parece ben a todos, pois procedemos a lela e facémola como propia. Si queredes consensuala, pois podes enviar por correo electrónico e lela o 25. Me parecía que podía ser oportuno, como na FEGAM xa está consensuada por todos os partidos que teñen concelleiros en Galicia. O único que fixemos foi cambiar ya o logo e, se vos parece, procedemos á lectura, salvo que, non sei, queda a discusión de portavoces. Por vos non hai ningún inconveniente. Vamos a ler todo. Pois digo, é a da FEGAM, se tes... De todas formas, non é o seu, fago o que queira. Nós non vamos a aprobar nada sin ler. Non é para aprobar, é para ler. Pois perfecto. Portavoz do BNG. Non hai ningún. Pois vamos a proceder á lectura, despois xa vemos. Déxame aquí a ler, por favor. Declaración institucional do 25 de novembro do ano 2024. Día Internacional para a Eliminación da Violencia contra as Mulleres. Conmemoramos o Día Internacional para a Eliminación da Violencia contra as Mulleres tendo coñecemento dunha nova muller asesinada pola súa exparella en Baiona. Condenamos este novo crime e queremos achegar o noso apoio e solidariedade á familia da víctima, ao tempo que confiamos en que o asasino sexa detido e xulgado o máis cedo posible. Xa hoxe foi detido e será xulgado cando corresponda. Os concellos e as diputacións somos conscientes da urxencia para conseguir que a violencia que aínda sofren as mulleres polo feito de selo deixe de ser estrutural na nosa sociedade. Reafirmamos o noso compromiso para poñer fin á violencia contra as mulleres, sendo un obxectivo irrenunciable e prioritario. Como parte activa da nosa sociedade, compartimos ese compromiso como parte do esforzo colectivo imprescindible que ten que transformar as estruturas que seguen a manter o machismo e a desigualdade dende discursos e acción negacionistas. Desgraciadamente, a pesares dos avances, é evidente o moito que queda aínda por facer. A condena da violencia machista en todas as súas manifestacións e o traballo colectivo na construción dun presente no que ningunha muller sexa víctima desta violencia teñen que reforzarse, dende o compromiso activo que poña fin a estas actitudes patriarcais. 1.284 mulleres asasinadas por homes que eran ou foron as súas parellas dende 2023. 40 mulleres asasinadas no que vai de ano 2024. Máis de 95.000 denuncias presentadas por mulleres víctimas de violencia machista. Unha sociedade democrática e de dereito debe ser incompatible cunha situación de criminalidade constante contra as mulleres. Violencia na que os homos non só acosan, feren ou matan a mulleres. Violencia económica que priva as mulleres da súa independencia económica ao ter que depender de quen as maltrata. Violencia vicaria na que fillos e fillas tamén son víctimas para facer aínda máis dano ás súas nais. Violencia digital das amenazas, acoso e chantaxe na contorna virtual, ademais da cousificación das mulleres na pornografía, a que se accede de xeito xeneralizado dende móviles, tablets e ordenadores, prostitución pola que mulleres son obrigadas a ser escravas sexuais. Non podemos obviar a violencia que padecen as mulleres de países en situacións de regresión cultural e social, nos que os integrismos relixiosos ademais lles privan dos seus dereitos e liberdades fundamentais, como a Afganistán, en que as mulleres están recluídas nas súas casas, sen acceso á educación, ao traballo nin a ningunha relación social. Tamén en sociedades occidentais as mulleres que deciden abortar son acosadas e criminalizadas por extremistas que din defender a vida. Nin as situacións extremas de violencia que padecen as mulleres en zonas de conflito armado, sendo obxecto de abusos, violacións e escravitude sexual con total impunidade. Estas atrocidades deben levarnos a reforzar a defensa dos dereitos humanos e a protección das vítimas, exixindo respeto, xustiza e reparación.
Por iso tamén temos que salientar a Directiva Europea sobre a loita contra a violencia contra as mulleres, que establece medidas para combater a violencia machista e garantir o acceso á xusticia e a protección ás vítimas, obrigando aos Estados membros a reforzar os servizos de atención e apoio a que aseguren unha axeitada resposta penal, tipificando novos delitos como ciberacoso e a que promovan a cooperación transfronteiriza para evitar desprotección. Urxe que se inicie a transposición desta directiva ao noso ordenamento xurídico e normativo en reforzo da atención e a protección ás mulleres víctimas. Todas as administracións, dende o Goberno de España, a Xunta de Galicia, os concellos e as deputacións, temos que seguir a promover avances na loita contra a violencia machista e a protección das vítimas, incidindo na prevención. Moitas gracias a todos. E despois do punto 4 vai o punto 5, que sería a aprobación se procede da acta do pleno ordinario do 9 de maio do ano 2024. Vou dar un turno a cada portavoz. As actas están en disposición de todos os concelleiros. Portavoz do Partido Socialista de Galicia. Nada que decir. Portavoz da Agrupación Política Xente de Dodro. Non recibimos a acta. Portavoz de Partido Popular. Nada que decir. Portavoz de Unidade Veciñal de Dodro. Aquí no micro. Aquí o micro. Boas tardes a todos. Nada que decir da acta. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Boas noites a todos. Non, nada que dicir. Bueno, pois se non hai nada que decir, vamos proceder á votación. Votos a favor da acta. Abstencións. Non sabemos se todos a recibiron. Non sabemos se é un problema de buzón ou non sabemos se entendo que recibichedes todos a acta, non? Entrando na sede electrónica, claro. Sí. Non sei. Eu estou mirando no portal de acceso, non vi a acta. Por correo electrónico, por Sigen, no correo a convocatoria. Por correo electrónico. Por correo electrónico nós non a recibimos. Nesta ocasión non recibimos. Vale. Despois na sede tamén, pois debería recibirse nos. Debería Por correo electrónico acompañando a Debería. acta. Nesta ocasión Eu chegou. vexo dentro da sede, eso sí. No, pero debería recibirse. Sí, tamén, bueno, retiramos a outra, entendo que tampouco se recibiron a outra. Bueno, pois bueno, pero mira, retiramos e volvemos a traer ao pleno seguinte, non ten sentido, si, aprobes no outro pleno, non ten sentido que si. Bueno, pero tamén dá non pasa nada. Retirarse o punto 5 as dúas actas. Vamos ao punto 6, que sería a aprobación se procede do recoñecemento extrajudicial de créditos 2/2024. Isto é un tema recurrente, como todos os concelleiros saben. Tivemos un problema con a serie de entrada de facturas no rexistro do Concello que chegaron fora de plazo e temos que proceder a pagalas para evitar males maiores. De feito, o proceso estáse complicando moito porque nun pleno xa nos aprobou e volvemos a insistir en traelo a este pleno. Un turno a todos os portavoces. Portavoz do Partido Socialista de Galicia. Sí. Logo da proposta ao pleno relativa á aprobación, disposición e recoñecemento da obriga polos gastos levantando o reparo formulado que non foi aprobado no mes de xullo de 2024, en setembro, a Alcaldía asinou unha nova proposta ao pleno relativa á revogación do acordo de rexeitamento da proposta de aprobación. Este foi aprobado na sesión ordinaria do mes de setembro. Por conseguinte,
Elevamos de novo ao Pleno a proposta de aprobación dos gastos por importe de 42.558,83 céntimos, na modalidade de reconhecimento extrajudicial de crédito de facturas correspondentes a servicios prestados no ano 2023, do programa de madrugadores de conciliación e do servicio de axuda no fogar básico de xullo e persoas dependentes de xuño de 2023, polo que se volve a propoñer a aprobación a disposición e recoñecer a obriga polos gastos anteditos. Portavoz da Agrupación Política Xente de Dodro. Evidentemente, imos votar en contra. Como ben sabe o señor alcalde e a señora secretaria, estas facturas están judicializadas e incluso mesmo a Fiscalía pideu informes a intervención do Concello. Por tanto, non imos a colaborar no incumprimento da legalidade neste punto. Moitas gracias. Isto que di vostede non consta no Concello, nin están judicializadas, non temos coñecemento nin a Secretaría, nin a... A secretaria está convocada para unha declaración ante o xuez, creo recordar, para o mes que ven, para o ano que ven. Portavoz do Partido Popular. Sí. Tal e como xa dixemos no pasado pleno de setembro, a xestión deste equipo de goberno é bastante deficiente. É verdade que as facturas entraron fora de prazo, que entraron a primeiros de ano, pero o equipo de goberno necesita máis de 6 meses para traelos a pleno para a súa aprobación. Dende logo, cando melloren a súa xestión, igual as facturas se pagan antes. Nada máis que decir. Portavoz de Unidade Vecinal. Sí, bueno, hai que, como dixo a portavoz do PP, hai que lembrar que isto ven a pleno a primeira vez en xullo de 2024, sin ningún tipo de negociación co grupo político. As facturas son de xaneiro, febreiro e marzo. Tivemos pleno en marzo e máis en maio. E viñeron a pleno en xullo, sin informar e sin apoios para aprobalas. En setembro, despois de conseguir os apoios e deixar claro en que consistían, revogouse o acordo de xullo. E agora, en novembro, pretenden aprobar estas facturas. Así todo, así vai o funcionamento deste Concello. Casi 9 meses despois, aquí estamos. Pero, bueno, terémolas que aprobar. Moitas gracias. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Sí, a ver, son facturas que, pola información que temos todos, chegaron tamén tarde, entraron tarde, hai que facer informes. Eu creo que o Bloque Nacionalista Galego en estes puntos sempre dixo que había que pagar as facturas que se presenten. Entón, evidentemente, coincidimos co resto de formacións políticas que a xestión hai que sempre mellorala, pero antes de nada hai que pagar. Non queda outro remedio, ou a non ser que non o aprobemos e que teñamos o tema nos xulgados reclamándonos unha cantidade que, como acabamos de ver, non son pequenas para Dodro, 40 e pico mil euros, creo recordar. Entón, o BNG sí vai a aprobar este recoñecemento. Moitas gracias. Pasamos á votación, entón, para o recoñecemento extrajudicial de crédito 2/2024. Votos a favor do recoñecemento? Votos en contra? Abstencións? Apróbase, sí, por maioría. Sí. Maioría absoluta, sí. Moitas gracias. Punto 7 da orden do día. A aprobación se procede a modificación da ordenanza fiscal número 14 que regula a taxa polo suministro acometida á rede xeral de abastecemento de auga potable. Isto era o pliego de condicións técnicas da concesión da auga do Concello de Dodro. Establece que se actualicen co IPC anual, que este ano foi un 1,5, e é a subida que se propón na ordenanza, que é a estipulada para todos os anos. Portavoz do Partido Socialista de Galicia. Sí. Vamos a ver. Desagradables ou ingratos recordos me traen estas ordenanzas na que un déspota e que exercía como gobernante deste Concello no ano 2018 utilizou como argumento falso acusando a un funcionario responsable das publicacións no BOP cando non tiñan as competencias, que non tiña competencias que non as está tendo agora ni autorizado para incoarlle un expediente disciplinario. Si o gobernante, e todo hai que dicilo, nas eleccións locais a veciñanza o puxo no seu lugar na oposición.
Nada que dicir do partido que ostentaba o Partido Popular cargante e culpa única e exclusivamente do gobernante. Polo demais, de acordo ao prego de condicións respecto do concurso para a concesión da explotación do servicio, indica na cláusula 8.3 que o Concello se compromete a aprobar as ordenanzas fiscais que se verá incrementada co correspondente IPC anual. A disposición adicional indica que as cotas tributarias fixadas modificaránse anualmente de acordo coa variación do IPC que sinale o INE, polo que logo do escrito presentado no rexistro de entrada pola entidade concesionaria no que solicita que se aproben as novas tarifas para a súa aplicación o 1 de xaneiro de 2025, propónse aprobar provisionalmente a modificación do artigo 6 da cota tributaria, darlle o expediente a tramitación e a publicidade no tabuleiro de anuncios e no BOP, e se non se presenta reclamación, o expediente acordarase definitivo. Portavoz da agrupación Xente de Dodro. Bueno, non sei que ten que ver unha cousa con outra, pero dicirlle que aquel expediente, se de Abreu, foi con fundamento, e a súa resolución me remito, e que de logo que vostede nunca debería estar aquí. Recordo iso que si é secretario da Comunidade de Montes, foi porque 5 persoas foron ameazadas nunha fábrica para que os seus pais non... Eso ten que ver. Para que os seus pais tuveran que renunciar á candidatura. De eso se sirveu vostede, das ameazas. Polo que respecta a este punto, pois, miraron vostedes os que dicían que iban, vostedes, máis vostedes, que iban a cambiar os contratos, e non sei que, bueno, pois agora teñen os contratos, a ver cando os quitan, cando recuperan estas competencias, nada máis. Moitas gracias, portavoz do Partido Popular. Sí, bueno, hai que cumprir as obrigas do contrato e tal e como fixo sempre o Partido Popular cando estuvo gobernando, imos a votar a favor. Portavoz de Unidade Veciñal. Claro, non queda outra máis que cumplir o contrato ca empresa concesionaria, evidentemente, imos votar a favor, claro. Moitas gracias. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Nada que dicir. Vamos proceder á votación. Votos a favor da actualización da ordenanza. Votos en contra. Abstencións. O punto 8 da orden do día é basicamente o mismo, só que referido á prestación do servicio na rede de sumidoiros e depuración de aguas residuais. Tamén está establecido na ordenanza fiscal, tamén está establecido no contrato pola prestación de servicio e tamén se sube solamente o IPC, que é un 1,5% anual. Un turno a todos os portavoces. Portavoz do Partido Socialista. Sí, non sei que ten que ver aquí a Comunidade de Montes co Concello de Odro. Eu simplemente, xa que nombrou a Comunidade de Montes, decirle que se 5 persoas que dice usted que foron amenazadas iban encabezadas por un señor que se chamaba Valentín Alfonsín. Deixa estar. Vamos a continuar co tema da consulta. E polo respecto á ordenanza ou á modificación da ordenanza, nada que dicir. Portavoz da agrupación Xente de Dodro. Sí, nunca encabecei nunha candidatura a Montes a partir de 2015. E sí, foron 5 rapaces ameazados nunha fábrica para que o señor Abuín Gómez continuara de secretario de Comunidade de Montes. Ese é o teniente alcalde que temos aquí ahora mesmo. Alfonsín, vamos a intervir no que temos que intervir. Xa yo dixen antes, ahora digo ya vostede, por favor, para que vexa que son absolutamente ecuánime con un e co outro. Por favor. Ecuánime non é porque ele permite dicir. No, dixenlle que por favor se calase. O pasa que ten máis educación que usted. Tamén vostede o dixo. Eu non controlo a ninguén, nin obrigo a ninguén a decir o que non quere. Por favor, compórtese. Vai a decir algo máis do que nos está ocupando? Non. Perfecto. Portavoz do Partido Popular. Si, nos reiteramos o que dixemos no punto anterior. Moitas gracias. Portavoz da Unidade Veciñal de Dodro. Sí, eu lembralle que en 2026 remata o convenio, o contrato con Viacue, que se poñan a traballar e que non nos traigan o contrato aquí un día antes ou os 2 días do pleno sin ter apoios e que se poñan, porque falta un ano e pico, o sea, que se poñan a traballar xa no novo convenio. Gracias. El portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Nada que decir. Vamos a proceder á votación. Votos a favor da actualización da ordenanza. Votos en contra. Abstencións 2. Queda aprobada a ordenanza. Punto 9 da orden do día.
A aprobación se procede do establecemento do precio público da actividade de fin de semana de mulleres do ano 2024. Hai unha proposta traída ao Pleno para levar a cabo unha actividade que está sendo moi ben recibida desde sempre por as mulleres do Concello e que este ano necesitamos, digamos, unha pequena non axuda de financiación, sino simplemente como se podría decir, un compromiso por parte das participantes, non? Porque estábamos vendo aquí, son 8.200 euros e o precio público serían uns 1.000. Entón, era un pouco a idea que as persoas participantes contribuísen e se involucrasen un pouco na asistencia. Vou dar un turno a cada portavoz do Partido Socialista de Galicia. Propónse aprobar o establecemento dun prezo público para a realización da actividade de fin de semana de mulleres, como ben dixo o alcalde, por un importe de 25 euros por persoa e a súa publicación no BOP. A cantidade non é moi significante, dado dun orzamento de 8.237, pero máis ben é sendo un compromiso para que as persoas que se anoten na actividade non se den de baixa, ou que non probable. Non máis. Portavoz da agrupación política Xente de Dodro. Se non me equivoco, creo que fai poucos días o Concello de Dodro fixo unha actividade gratuita para os veciños de Dodro. A verdade é que non se entende como outras actividades que non teñen tanta relevancia, si son gratuitas, esta, que ao mellor si ten máis, en cambio si se levan vostedes a cabo todo un procedimento para establecer un precio público de 25 euros. Creo que realmente non vale nin a pena facer ese labor. Si realmente vostedes están interesados en promover estas tipo de actividades con ese fin que, como se decía outro día na Constitución da Mesa de Violencia de Xénero, pois é un fin moi loable e que debemos de intentar chegar a toda a poboación, que nos entende como eses cartos nos empregan para facilitar que esta actividade chegue a máis persoas, en lugar de estar cobrando. De logo que non, para nós, tendo en conta esas actividades que fai gratuitamente o Concello, pois non ten moito sentido que, en cambio, por estas, si se cobre. Pero, bueno, aí teñen os demais para que lles dé o seu apoio, lóxicamente. Moitas gracias. Portavoz do Partido Popular. Sí. Esta actividade puso en marcha o Partido Popular xa no ano 2013, con unha gran acollida da veciñanza. Creouse coa finalidade de que as mulleres de Dodro poidesen compartir experiencias, compartir un fin de semana de distensión, recibir formación en igualdade, en prevención de violencia de xénero e ao mesmo tempo realizar actividades tanto de ocio, culturais, etc. Cando gobernaba o Partido Popular, na actividade participaban 55 mulleres, era totalmente gratuita para ela, porque así calquera muller de Dodro podería participar e acudir á actividade. Ademais, esta actividade, gracias ás xestións que se facían desde o Concello, era prácticamente subvencionada totalmente ou na súa maioría pola Secretaría Xeral de Igualdade. Chama a atención, por un lado, no expediente que nos facilitan que sexa a concelleira quen firma a memoria, porque o lóxico sería que houbera un informe técnico que non o hai na documentación que aportan e que, en base a ese informe técnico dunha técnica especialista en igualdade, a concelleira firmara a súa proposta. Un ano máis presentan unha actividade só para 40 veciños, cando antes eran 55, en lugar de ir a máis, imos a menos, e novamente, un ano máis, pretenden cobrar por ela. Insistimos que esta actividade consideramos que debe ser gratuita para facilitar que calquera muller de Dodro poida participar. Con esta proposta que vostedes traen un ano máis ao pleno, as mulleres de Dodro perden. Nada máis que decir. Moitas gracias. Vou contestar ao final. Portavoz de Unidade Veciñal de Dodro. Sí, aquí vemos que non está claro como van facer en caso de que haxa máis prazas das que se ofertan. Imagino que será un sorteo, que non pasará como en algunha actividade que se realizou últimamente ou que chamou a xente que desgraciadamente non había praza xa. Entón, imagino que se sortearán as prazas todas que se apunten,
Se hai 80 persoas que se sorteen as prazas, que non sea por orden de chegada de apuntar. Non sei por que son 40 solas, porque leva un autobús de 55, polo menos 50 plazas, 50 prazas e dous técnicos podían ir perfectamente no autobús, caben perfectamente. Non sabemos por que son 40, bueno, podían ser polo menos 50. Tamén estamos de acordo que gratis non pode ser, porque senón correríamos o peligro, como pasa moitas veces, en actividades que a xente apunta se chega o día non podo ir que non me ven ben. Entonces, eso tamén o precio son 25 euros, o precio total son casi 400 por persoa, son bastante máis, non sei, casi 700 euros, o sea que creo que é necesario que teña un custe, aínda que sea testimonial. Moitas gracias. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Nós xa temos dito que faríamos outro tipo mellor de actividades, aínda non estando en contra deste fin de semana de mulleres, pero desde logo tamén o que nos preocupa é que se regule, que se poida axilizar para que a xente que ao mellor se dea de baixa non ocorra como noutras actividades que tárdase moito en que pase a seguinte persoa da lista. Eu creo que iso había que fialo moito máis fino, había que ser moito máis áxil, como dicía, para que aquela xente que non quere ir, que non pode nun último momento, que automáticamente que pasara a xente de reserva. Non digo só para esta, senón para outras actividades do Concello, como nos transmiten a veciñanza. Gracias a todos polas súas intervencións. Decirlle a portavoz do Partido Popular que, evidentemente, era máis sencillo levar 2 autobuses de 55 personas cando había financiación da Secretaría de Igualdade. Hai uns anos que non hai ni un solo euro para esta actividade, ni un solo euro da Secretaría. E non é para este Concello que non haxa, non hai para ningún. A Secretaría de Igualdade deixou de financiar este tipo de actividades, por moi ben que o considere vostede e por moi ben que o consideremos nós. Xa lle digo que efectivamente nos encantaría levar a 110 personas ou a 150 mulleres, ou a 300 un autobús de mulleres ou 20 autobuses, non o sei, pero para iso exíxese medios. E dicirle ao portavoz da agrupación política Xente de Dodro que este grupo municipal en minoría está facendo un esforzo de todos os xeitos económico, entre elas os económicos, porque, como vostede saberá, a reducción de salarios nesta legislatura foi completamente, non sei, de un 90% con respecto ao anterior, que xa viña de ser unha reducción importante de salarios que se incorporan a outros servicios do Concello. Non é vostede ninguén, nin o máis indicado, tan siquiera non debería ser de abrir a boca neste asunto, porque vostede, cando estuvo aquí neste sillón, limitábase a cobrar, levar a casa, certas cousas non lle importaban nin o máis mínimo. Entón, por favor, me gustaría que se controlase un pouquiño, vale? Dito isto, se vos parece, vamos a votar entonces as 40 plazas. Se non están postos, pois recollemos a suxerencia e intentaremos que sea o máis ecuánime posible. Pasaremos ya a suxerencia ás traballadoras de servicios sociais para que se establezca un sorteo. Nos non temos, eu xa digo, non teño ningún problema en que se por sorteo. Pois porque a consecución nesta data de máis de 50 plazas é prácticamente imposible. Lamentablemente, entre as limitacións económicas e as limitacións de espacio e a limitación das empresas, non é posible levar a tanta xente. Intentamos facelo, pero non se... O mes antes hai que facelo en noviembre, cando é o fin de semana. Muller, normalmente faise en novembro, sempre se fai en novembro. Non sei, non... Fixeran a pleno, ou fixeran en cita de goberno un mes antes, xa tiñan máis opción de... Por favor, non está vostede no uso da palabra, señor Alfonsín. Bueno, en todo caso, eu non sei, vamos a proceder á votación, me parece que é o que toca neste momento. Votos a favor do establecemento do precio público? Votos en contra? Queda aprobado o establecemento do precio público. Punto 10.
A aprobación se procede da política de seguridade da información do Concello de Douro. O punto 10 é produto da política de seguridade que implantou a Diputación da Coruña, na que nós temos os concellos, casi todos da provincia da Coruña, temos os servidores e temos a operativa con TEDEC e con os demais servicios informáticos sobre un tema de seguridade. Esta é literalmente das 14 follas, 14 páxinas que consta este documento, excepto as 3 últimas líneas que son a data, o meu cargo e a miña sinatura, e o primeiro párrafo é todo transmitido por parte da Diputación da Coruña para que poidamos ser partícipes da política de seguridade da Diputación. Entendo que, bueno, isto supónse que se aprobará no pleno por unanimidade dos concelleiros. En todo caso, hai un turno para cada portavoz do Partido Socialista de Galicia. Nada, consiste na aprobación da política de seguridade de información do Concello de Douro en aplicación do Real Decreto que regula o Esquema Nacional de Seguridade, co objetivo da seguridade da información e estar protegidos contra amenazas de rápida evolución. Portavoz da Agrupación Política Xente de Douro. Bueno, mire, desconozco que formación e que preparación debe ter a persona que ten que facerse responsable da custodia e supervisión destas operacións. En todo caso, non sei, supoño, desconozco que formación ten o señor alcalde para ser o responsable desto e tutelar todo este proxecto. Pero, bueno, se a vostedes lles vale, pois, en todo caso, pois, mire... Vostede, porque o desconozca vostede non quer dicir que vostede teña razón, porque vostede desconoce tantas cousas das cuales non teñen a máis remota idea que é razonable que desconozca esta tamén. Non se poño nervioso. Non me poño nervioso. Aquí está en interrompiendo absoluto, vostede. por favor. Son eu presidente do pleno, podo interrumpilo. Sí. Además, perdone, usted disculpe, acabou a súa intervención? Non, é que ahora... Pois remate, por favor. Iba a dicir, é que non sei, desconozco a preparación do controlador aéreo deste Concello para levar a cabo este tipo de supervisións. Pero, bueno, se a Diputación lle vale, pois, mire, vostede, pois, alá vostedes. Rematou a súa intervención, señor Alfonsín? Sí. Mire, a educación gano ya vostede moito. Vostede cada día que ven aquí denígrase un pouquiño máis. Parece mentira os ataques personales a este alcalde, como non se cansa deles, vale? Eu solamente, creo que o expliquei correctamente, o portavoz do Partido Socialista explicou correctamente, creo que o resto dos concelleiros entenderon correctamente. Vostede, se descoñece as cousas, o que ten que facer é leerse os 14 folios, enterarse, chamar á Diputación e ver como funciona isto, pero en todo caso ter un pouquiño de respeto pola persona que preside este pleno, vale? Xa, non sei, é como falar con unha parede. Sinto moitísimo, disculpademe. Portavoz do Partido Popular, por favor. Sí, entendemos que a seguridade da información hai que protexela e hai que vigilala. Entendemos que o alcalde representa como representante máximo do Concello, con lo cual non temos nada que decir e imos apoialo. Gracias. Portavoz de Unidade Veciñal de Douro. Sí, nós tamén imos apoiala. Despois desto que aprobemos isto, imagino que xa en breve se poñerán en marcha a nova páxina web do Concello, que era precisamente, tiña problemas de seguridade que estaban esperando por eso. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Sí, o BNG tamén vai a aprobar este protocolo que facíanos falta. Isto venche sendo casi como as facturas, hai que pagalo. Entón, isto hai no que aprobar. Espero que redunde no mellor servizo tamén para a cidadanía, para o que estaba pendente, por exemplo, para a emisión, por exemplo, dos plenos, non? Porque ao mellor unha das cousas que temos que imposibilita ver os plenos en directo pode ser que estea xustamente en este tipo de protocolos. Entón, esperemos que a partir de agora pois que se poñan as pilas e que isto empece a funcionar. Contestando a agradecendo de todos os portavoces, a casi todos os portavoces a comprensión da situación, efectivamente, isto é unha das cousas que, como moi ben dixe no último pleno, se lembra o portavoz da Unidade Veciñal, é unha cousa que nos tiña aí un pouco maniatados para pasar ao seguinte nivel de tema de páxina web. En todo caso, vamos a proceder á votación. Votos a favor da aprobación? Votos en contra?
Abstencións. Punto 11 da orden do día. Traese a o título e procedimento para a concesión da licencia de taxi número 2 do Concello de Dodro. Iniciouse un procedimento para a adjudicación dunha licencia de taxi que xa é a segunda vez que ven a pleno porque o procedimento é complicado e longo. Ainda vai vir unha vez máis, creo que ainda vai vir unha vez máis. E entón, bueno, pois nada, traemos aquí o procedimento. Vaino explicar un pouco mellor o portavoz do Partido Socialista de Galicia. Bueno, pouco teño que decir, simplemente que foi presentada a documentación por parte do licitador e a mesa de contratación admiteu definitivamente e formula a proposta de adjudicación do taxi número 2 do Concello de Dodro, polo que se propón aprobar esta proposta. Portavoz da agrupación política Xente de Dodro. Bueno, é unha iniciativa que surde da veciñanza na que afortunadamente pois o equipo do goberno pois limítase a tramitar con certos retrasos, o sí, e supoñemos que isto redundará en beneficio dos veciños de Dodro. Por lo tanto, nos as iniciativas que veñen dos veciños para os veciños, pois logo sí, vamos a apoiarlos. Portavoz do Partido Popular. Sí, estamos de acordo, non temos nada que decir. Portavoz da Unidade Veciñal de Dodro. Sí, nós tamén estamos de acordo. O que pasa é que nos sorprende bastante a nula publicidade que se lle fixo por parte do Concello de Dodro a esta licitación, porque non solamente se publicitou na plataforma de contratación do Estado, solamente se presentou unha persona. Na anterior, en 2017, na anterior, presentáranse 4 persoas a esta praza. Ademais, o que ganou xa se ve que non ten experiencia profesional como condutor, non ten experiencia profesional no transporte e non ten vehículo polivalente especialmente adaptado. O sea que, a ver, todo está ben, pero sorpréndenos que o Concello non lle dea publicidade ningunha a este tipo de licitacións. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Nada que decir. O Concello doulle a publicidade que considerou naquele momento a que se xa lei, posiblemente houvese que tal, pero tamén lle recordo que é un procedimento regulado por lei que é moi complicado, que a vez anterior pois tamén houve bastantes problemas, a pesar de que se presentaron algunhas persoas, moitas non pasaron o corte. Non sei se vostede recorda o proceso, estaba aquí tamén, foi bastante complicado, bastante complexo polo anterior e de feito vamos intentar que este proceso sexa moito máis beneficioso para os veciños de Dodro, para as veciñas de Dodro, que resultou o anterior pola situación do anterior ou do taxi número 1, licencia de taxi número 1. Por eso digo que intentaremos, aparte de mellorar tal. Segundo, decirlle ao portavoz de Xente de Dodro que pode votar unha proposta deste grupo político ou deste Concello que non sea súa, porque aquí tamén entre todos seguro que temos algunha idea digna de ser aprobada polo resto. Non só as dos veciños de Dodro, porque este é unha proposta deste grupo político e deste alcalde, que foi o que asinou. Por moito que a vostede lle moleste, eu sendo concelleiro na oposición neste pleno, votei a favor en algunha ocasión de propostas de vostede como alcalde e de outros anteriores a vostede. O que pasa é que para iso hai que ser persona e hai que ter educación. Vamos a proceder á votación, por favor. Votos a favor da tramitación de expediente. Moitas gracias. Queda aprobado por unanimidade. Punto 11, non 12, perdón. Mocións. Aquí había un tema que é a discusión da xustificación de urxencia. Temos aquí o plan estratégico. Non. Perdón. Primeiras ordinarias, vale. Sí, as urxentes están despois, disculpa, sí. Despois. Moción número 12 do BNG de mellora da coordinación da limpeza de fincas.
paso a dar lectura. Desde hai anos o abandono do rural é evidente tamén en Dodro por parte dos distintos gobernos do Estado e da Xunta nas súas respectivas competencias. As aldeas baléiranse e a xente protesta ante a falta de amparo das administracións diante de normas de obrigado cumprimento que non axudan á maioría do territorio galego. A falta de iniciativas para cultivar, rexenerar, repoboar e pôr en valor os distintos territorios fan que a limpeza de fincas sexa a única opción que queda para evitar incendios e ter mínimamente coidados espazos de toda a nosa xeografía. A Lei 3/2007 de 9 de abril de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais de Galicia e posteriores regulamentos son garante de parte da protección do rural. Mais a aplicación do seu artigo 21, entre outros, non se está desenvolvendo como a cidadanía precisa, causando alarmas e desasosegos innecesarios. Así vemos a impotencia dunha poboación envellecida diante do actual sistema administrativo de inspeccións ás fincas, con moitos erros de propietarias que xeran comunicacións cun sarillo administrativo de obrigas que abafan á cidadanía por non seren efectivas. Exemplo disto é o vivido o ano pasado no Concello, as múltiples protestas das veciñas polos infinitos erros por propiedade, pola mala supervisión das limpezas obrigaron a SEAGA a poñer unha persoa a disposición da veciñanza para arranxar a situación. Mais de nada serviu porque este ano volveron repetirse as leas nun afán por parte das administracións de cargarlle os erros propios á poboación, que é quen ten que enviar fotos, documentación unha e outra vez. Ante a escasa coordinación entre as administracións e falta de medios á hora de executar a limpeza antes dos períodos de máis perigo de incendios, o Grupo Municipal do BNG, do Bloque Nacionalista Galego, somete a debate e aprobación polo Pleno deste Concello. Esta moción propón a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, instar a Consellería do Medio Rural a unha coordinación eficaz entre as administracións necesarias para unha mellor identificación de parcelas e comunicación áxil coas propietarias de fincas. Segundo, reclamar da Consellería do Medio Rural máis apoio material e persoal para o Concello de Dodro, previo ás tempadas de verán, mesmo con limpezas subsidiarias en todo tipo de fincas e franxas que as propietarias non poidan facer evitando sancións administrativas. E tres, e último, que o Concello mellore a información e asesore con máis dilixencia en todos os casos necesarios. Un turno para os portavoces, portavoz do Partido Socialista de Galicia. Sí. Mire, con respecto ao primeiro apartado de instar a Consellería de Medio Rural a mellor identificación das parcelas, eu considero que é cousa do catastro. O catastro está como está, non só en Dodros, en outros municipios, e con respecto ao segundo, máis que reclamar da Consellería de Medio Rural, diríalle que debe instar, máis que reclamar. E a limpeza subsidiaria das fincas é por parte do organismo da empresa pública SEAGA. No apartado 3 dice que o Concello mellora a información. O Concello xa está informando, hai unha enxeñeira á disposición dos veciños que van a consulta e por parte dun concelleiro, tamén moitos que as referencias catastrais non saben indicar, se está indicando en todos os casos. Portavoz de xente de Dodro. Hai dos medios para identificar unha parcela. Un é o catastro e outro é o rexistro da propiedade. Ningún deles é competencia da Consellería de Medio Rural. E o que si se fixo cando un foi alcalde durante 8 anos foi axudar en todos os trámites necesarios aos veciños para actualizar os datos de catastro. Lóxicamente, están moi desfasados, avanzouse moito, ca concentración de monte, pois prácticamente podemos asegurar que somente quedará o monte da parroquia de San Xan de Aleiño sin identificar, polo que, bueno, un pouco responsabilidade dos propietarios e outro pouco, pois, é da administración, lóxicamente, do catastro, pero como Concello, como administración máis preto dos cidadáns,
pois, lóxicamente, se un quere axudar aos veciños, pode axudalos. Outra cousa é que non se queira ou prefieren dedicarse a outro tipo de cuestións. Nada máis. Moitas gracias. Portavoz do Partido Popular. Sí. Mire, señor Mariño, o SEAGA no ano 2023 inspeccionou a totalidade das parcelas do Concello de Dodro tomando como datos da parcela a propiedade. A propiedade, quen a identifica, a única fonte oficial que temos hoxe en día é o catastro. E por si non o sabe, que estuvo gobernando 4 anos no Concello de Dodro, a obriga de ter a parcela actualizada no catastro é dos propietarios. Nin é do Concello, nin é de SEAGA, nin é da Xunta, nin é do Goberno Central, é dos propietarios, única e exclusivamente. Non é certo que vostede di na moción ese afán de cargarlle os erros da propiedade á poboación, eso non é verdade. E usted debería de sabelo, cada propietario ten que ter actualizados os seus datos no catastro, tense que preocupar. A parte deso, isto non é un diálogo, vou a seguir. Despois contéstame se quere. É verdade que houve algún erro, que máis que nada deberonse ao tema das parcelas afectadas pola concentración parcelaria e que, ademais, nun primer momento, o Concello non puxo en conocemento do SEAGA. E falo nun primer momento, porque despois sí que yo comunicou concretamente este ano. Falta a verdade tamén, cando di na moción, que as protestas que houve da veciñanza obrigaron a SEAGA a poñer unha persoa a disposición para arranxar esa situación. Isto é totalmente falso e supoño que o alcalde ou o concelleiro de obras podelleo aclarar. En conversas precisamente de SEAGA co alcalde, con técnicos do Concello, se lle requireu para que fixeran unha reunión cos veciños e lles explicaron o procedemento que en ese momento se descoñecía. Señor Mariño, o Concello é o que ten que informar aos veciños dos procesos que se fan sobre o seu territorio, como así tamén o fixo o Concello no seu momento. Houve un momento en que o Concello pideulle axuda a SEAGA e SEAGA veu a informar. De feito, viñeron 2 técnicos para atender personalmente aos veciños que presentaban dúbidas, e así se fixo, ademais. Estiveron no Concello varios días, ata que non acudía xente, entre o Concello e SEAGA decidiron que xa non tiñan que estar aquí. Este ano, 2024, SEAGA inspeccionou as parcelas que se lle indicaron desde o Concello de Dodro, e de 3.445 parcelas inspeccionáronse tan solo 770. Por qué? Porque o Concello desta vez sí lle comunicou as parcelas que estaban incluídas na concentración parcelaria e que a propiedade iba a saber alterada. E con respecto ao que di no punto 2 das limpezas subsidiarias, mire, o Concello é o que ten que solicitar esas limpiezas subsidiarias. E máis, mire, no ano 2020, cando vostede formaba parte do goberno e gobernaba tamén Dodro, ustedes solicitaron a execución subsidiaria de 7 parcelas. Por certo, que ningunha delas requería os requisitos estipulados pola lei. No ano 2023 tan só se solicitou a execución subsidiaria de unha parcela, unha. E no 2024, neste ano, levan solicitadas 16, nas que só unha cumple con eses requisitos. Así que, señor Mariño, despois de estar no goberno durante 4 anos, vemos que non ten moi claro, por un lado, as competencias de cada cual, e, por outro lado, que tampouco se enteraba vostede moito do que facía o Concello que vostede intentaba gobernar. Debía de estar vostede cos pastores en Belén e que fixeran outros o traballo. Nada máis que decir. Portavoz da Unidade Veciñal. Sí, bueno, nós estamos de acordo ca exposición de motivos desta moción, desde logo. Tamén lembrar que a persoa que veu de SEAGA veu porque houve múltiples, ou as 2 persoas que viñan de SEAGA viñeron porque houve protestas. Se non houbera protesta non viñan, eso está claro. Non diga que non houve protestas, porque aquí, se non é a base de protestas, a persona non viña. Despois, estamos de acordo coa exposición de motivos, pero, bueno, despois tamén os acordos están algo atrampallados, porque, bueno, a limpeza subsidiarias das propietarias que non poidan facelo. En fin, había que ver cales son os propietarios que non o poden facer, porque non o poden, quen é o que
supervisa os propietarios que non o poden facer, porque eso está medio atrampallado, non o vemos, os acordos non os vemos moi normales. Entonces, bueno, non imos a votar a favor desta moción. Portavoz do BNG, eu quería propoñer precisamente no tema dos acordos, no punto 2, instar a Consellería de Medio Rural, non reclamar da Consellería, instar para que máis apoio material e personal para o Concello de Dodro sempre é benvenido. A min que me obliguen a instar a unha Consellería a máis apoio material e personal non me molesta, outra cousa que a Consellería non lo dea ou non lo dea, que me parece, en lugar de reclamar, pois instar. E o terceiro, que o Concello mellora a información e asesore con máis diligencia en todos os casos necesarios. Eu pediríalle que o retirara, porque entendemos que hai unha profesional casi 10 meses ao ano ou 12, que é unha enxeñeira de montes, que de feito pensamos que xa de anos fai un traballo excelente e de apoio aos propietarios do Concello de Dodro e, bueno, se o retira nos votaríamos a favor da moción. O terceiro punto é como este segundo, pero vamos, o seu turno de peche. Sí, rapidamente, non hai problema por parte do BNG de cambiar a palabra de reclamar por instar. Tampouco vemos necesario retirar o último punto, porque efectivamente se está traballando, pero nós o que estamos dicindo desde o BNG é mellorar esa información de cara á cidadanía. Eu creo que non está en contraposición co que está facendo o Concello de Dodro, sino que o estamos animando a que se mellore. En canto de... Gustoume o dos pastores de Belén. Gustoume, sí, moi bonito. Porque xa lle dicía antes que, claro, vostede é o único que pode ver, porque ao mellor non ten leires e non sabe moi ben de que estamos a falar. Mira, o catastro é catastrófico. No catastro basease é unha lista, sabemos todos o que é o catastro. Non fai falta que aquí veña eu a dicirlle a todo o mundo que é o catastro. É unha das ferramentas que é unha, pero non é a única, no que se basea a Consellería do Medio Rural para actuar, porque recordamos que a lei é 3/2007, non é de ningún outro sitio, é da Consellería do Medio Rural, é en base a esta lei. Entón, non estamos dicindo nada doutras administracións, estamos falando desta administración porque é competencia para a aplicación desta lei, a Consellería do Medio Rural. E o que estamos dicindo nin máis nin menos que a boa coordinación, porque os problemas acaba de recoñecer o Partido Popular que existiron problemas. Acaba de recoñecelo. Existen problemas, existiron, e como sigamos así, van a seguir os problemas. E, desde logo, con respecto ao que dicía a unidade veciñal ou da limpeza subsidiaria, eu creo que é moi clara. Aquela persoa que non pode, aquelas propietarias que non poden limpar, está recollido na legislación que pode ser a propia administración quen se faga cargo. Por que? Pois simplemente pola exposición de motivos, porque estamos nun rural abandonado. Non é doado, todo o mundo debe de saber, todo o mundo que teña parcelas, non el portal de Belén, claro, é a dificultade que hai para limpar agora mesmo, tanto que sexa en San Xián, que sexa en Santa María de Dodro, ou que sexa, por exemplo, pois en San Xoán, que negouse sempre a posibilidade de que tivera unha concentración parcelaria ou outro tipo de xestión da terra, non, para mellor coidado dela, como dicía, no corpo. Entón, nós sí estamos de acordo en vez de no punto 2, como apuntaba o PSOE, cambiálo por instar, pero entendemos que o punto 3 que non é algo que vai en contra, sino que vai xusto mellorando o que agora mesmo o equipo do PSOE de minoría está facendo. Vamos proceder ao voto da moción do Bloque Nacionalista Galego. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Hai un empate, non? Hai que volver a votar. Votos a favor da moción? Votos en contra? Abstencións? Pois queda aprobada polo voto de calidad do alcalde. Seguinte moción tamén é do Bloque Nacionalista Galego. Señor Bautista. Sí. Buscando os papéis.
Unha moción para a mellora nas suministracións de electricidade e telefonía. Non é a primeira vez que o BNG de Dodo trae a este pleno temas de infraestructuras que afectan, interesan e preocupan á cidadanía. Non se avanzou o suficiente desde as nosas peticións nos anos 2016, 2017, 2018 ou a última moción do 13 de 2 de 2020, na que a instancias do BNG este pleno aprobou exixir melloras. Por iso volvemos coas instalacións que levan enerxía eléctrica e a telefonía ás nosas casas. Continuamos sen ter oficinas na comarca das compañías para a atención persoal e que continúa acarrexando trastornos á poboación, por exemplo, cando hai problemas de suministracións. Mais a isto súmaselle un regueiro de caída de postes de madeira en mal estado desde Bustelo a Lestrobe, debido a que están podres polo paso do tempo e non foron repostos cando debían. Mais de 30 anos nalgúns casos, pese a que todos pagamos un mantemento nas nosas facturas cada mes. Recordamos que no campo de fútbol de Chenlo, por exemplo, segue habendo un poste deste tipo caído. Descoñezo se agora mesmo se está reparado. Do que xa se falou neste salón fai meses. Hai deficiencias tamén nos postes de cemento ou doutros materiais en mal estado por todos os núcleos do municipio e que afortunadamente non causaron danos persoais ata o de agora. Esta falta de mantemento está afectando mesmo ás altas da fibra óptica, xa que os técnicos non poden enganchar un novo tendido nunha infraestructura obsoleta, estando parte da poboación de Dodro sen cobertura pese ao despregue da nova tecnoloxía con fondos europeos para o rural. Ante esta situación de incumprimento das compañías, o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego somete a debate e a aprobación polo pleno deste Concello desta moción propondo a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, instar desde o Concello de Dodro a Xunta e Goberno do Estado a que as compañías de luz e telefonía cumpran cos contratos e mantemento das instalacións, así como a súa modernización e, segundo e último, instar desde o Concello de Dodro ás compañías que se encargan da retirada do cableado telefónico que non deixen colgado nos postes parte do cableado, pois isto xera unha sensación de deixados e perigo entre a veciñanza, caso de vexo entre outros, polo menos no momento de redacción desta moción. Portavoz do Partido Socialista. Bueno, eu simplemente decirlle que estou de acordo que as compañías de telefonía cumpran os seus contratos e o mantenimento das instalacións e que deben de retirar que se encarguen de retirar o cableado telefónico e que non deixen os postes colgados e cableado. Con respecto ao campo de fútbol de Chenlo, esta consellería comunicouse con Telefónica, non fixeron caso e sigue o poste tal como está. Portavoz da agrupación política Xente de Dodro. Bueno, decir que non houve avances creo que non é así. Desde fai moi pouco tempo a fibra óptica chega prácticamente a todas as aldeas de Dodro, cousa que fai uns anos parecía unha cousa imposible. Sobre o tema de isto de instar a Xunta e o Goberno do Estado a que as compañías de luz e telefonía cumpran cos contratos e mantemento das instalacións. Bueno, habría que ver os contratos, cales son e o mantenimento e que instalacións son. Pode haber algún caso esporádico, seguramente. En Fenosa non é habitual. Non é habitual. É máis habitual nos postes de alumeado público municipal, bastante máis. Chama a atención que non diga nada sobre eses postes. Pero, bueno, isto de ter que recurrir ao Estado para que nos veña a mirar aquí un poste, pois mire, cando gobernaba o Partido Popular sendo eu alcalde, pois estas cousas levanse dunha forma moito máis áxil, non facía falta mocións e a comunicación tanto con Unión Fenosa como con Fenosa ou con Telefónica era bastante máis áxil e productiva. Quero recordar, entre outras cousas, que o alumeado e o suministro de luz eléctrica para a aldea de Besa pois fíxose sin necesidade de ningún tipo de moción. Despois de levar moitos anos que sobre unha cuestión, sobre un tema, un problema que parecía irresoluble. Bueno, pois as cousas se solucionan. Primeiro hai que saber o que un pode dar e o que un pode pedir. Estas mocións o que si delatan
é unha deixación de funcións, pero bueno, vostede non foi moito que estuvo no goberno, que veña a dicir agora, un ano e pico despois, que fan falta todas estas cousas, pois di moito tamén da súa labor como partícipe dese goberno, nada máis. Portavoz do Partido Popular. Sí. Efectivamente, tal e como di na moción, tanto o cableado como os postes, tanto de enerxía eléctrica como de telefonía, non é de agora que estén deteriorados e que haxa problemas. Chámanos a atención que na moción fale do campo de fútbol de Chenlo, donde hai un poste caído, sabendo que levamos un ano e 7 meses ou 8 meses xa esperando por unhas luminarias que aquí o equipo de goberno, a ver se un ano destos decide a poñerse, a parte de outros moitos desperfectos, como un ano a goma para poñer no chan dos vestiarios, ou como cortar a erva na parte de atrás para que se poida encontrar un balón, e vostede menciona aquí un poste que está caído. Hai moitas máis cousas no campo de Chenlo. Pero mire, dende logo, isto está mal, e hai desperfectos. De feito, vostede presentouse a sí mismo unha moción no ano 2020. Diu vostede aquí, no corpo da moción, non o decimos nós. Señor Mariño, o máis lóxico sería, se quere presentar esta moción, instar ao Concello a que faga as xestións que sean necesarias para poñerse en contacto cas compañías ou para que as compañías arranxen os problemas que teñen. O equipo de goberno é o que ten que traballar e o que terá que facer a xestión que sean necesarias. De todas maneiras, súrdenos unha dúbida. Que fixo vostede para solucionar este problema durante 4 anos que estuvo gobernando? Pode decírnolo? Gracias, nada máis. Portavoz de Unidade Veciñal. Sí, nós estamos de acordo con todo a exposición de motivos e máis cos acordos. É verdade que hai que este consello si no resto do Concello, pero neste Concello especialmente hai casos como o de Bexo que pon aquí, pero tamén na aldea de Castro, que está cruzada por multitude de cables que xa non teñen servicio, e tamén desde Teaio a Bustelo hai un cable tirado no chan desde fai xa varios meses, e ali sigue tirado polo chan, non sabemos o peligro que pode ter eso, e ali siguen. Nós, evidentemente, imos a votar a favor. Antes de darlle o último turno ao concelleiro do Bloque Nacionalista Galego para que defenda a moción, evidentemente estamos de acordo ca totalidade do texto e xa facemos este traballo dende o Concello de Dodro, non a Xunta e ao Goberno do Estado, sino directamente ás compañías de luz. Comunicamos continuamente as averías. De feito, a fibra chega desde o ano 19 a casi todo o Concello de Dodro. Estáse os postes, digamos, do Concellos que podemos, fixos un acopio neste exercicio, verdad, de postes que se están repoñendo, estánse cos traballos, de que as infraestructuras municipais estánse mantendo, facendo un esforzo económico importante e facendo un esforzo co personal. Sí que é verdad que, claro, que hai outras partes que, como ben di, o poste este do campo de Chenlo é un exemplo do que importa, digamos, ás grandes compañías o rural en Galicia. Entonces, evidentemente, estamos de acordo con isto. Todo do BNG. Sí, rapidamente, dar as grazas aos integrantes do Pleno que apoian a moción do Bloque Nacionalista Galego. Aproveito tamén para dar as grazas pola anterior moción ás persoas que o aprobaron. Simplemente para acabar coa moción, recordar que con anterioridade, como se dixo aquí, no Concello de Dodro estábase moito peor. É dicir, no ano 1993 había aldeas que non tiñan teléfono. Hai xente que non ten memoria. Hai xente tamén que non sabe cal é a lei de comunicacións. Entón, por eso que se insta desde o Concello para que se cumpla xustamente con esa legislación. Non puidemos facer, por non ser moi longos na moción, pero temos apuntados todos os postes que si van caendo, desgraciadamente, e que non teñen, de momento, como dicíamos na moción, que lamentar danos persoais, pero en todas as aldeas, prácticamente.
O único que fixeron, sabémolo todos, creo recordar que as compañías de Telefónica, que era do Estado, por certo, é unha chapa que di algo así como prohibido subirse ou perigo ou algo así. É o único que fixeron así como innovación, cando todos os veciños e veciñas están pagando e non temos ese mantemento, e insisto, pese ao despregue da fibra, non todos os veciños e veciñas de Dodro teñen fibra, e non a teñen en moitos casos, porque non ten onde enganchar. Postes caídos, desgraciadamente, vostede lo vexo, imo, lestrobe, van a caer máis, desgraciadamente. Daí que haxa que insistir unha e outra vez, e traerémolo aquí, ás veces que faga falta, porque así o fixemos na oposición, antes, fixémolo durante o goberno, e iremoslo seguindo facendo na oposición, porque é o que nos pide a veciñanza, para mellorar. De eso se trata, mirar sempre por mellorar. Moitas grazas. Vamos a proceder á votación. Votos a favor da moción? Votos en contra? A moción queda aprobada por maioría absoluta. Seguinte moción, a número 14, unha moción do Partido Socialista de Galicia de apoio ás persoas afectadas pola dana en Valencia. Ramón Buín Gómez, voceiro do Grupo Municipal do PSDG-PSOE no Concello de Dodro, en representación deste ao beiro do Real Decreto do 28 de novembro de 1986 de Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Jurídico das Entidades Locais. Exposición de motivos. A gota fría ou dina do 2024 en España é o desastre natural provocado por unha depresión illada en niveis altos que comenzou o 29 de outubro de 2024 en España. A tormenta, designada meteorolóxicamente como sistema convectivo de mesoscala 4, provocou choivas torrenciais que acumularon cerca de 500 litros metro cuadrado en algúns puntos, o que produceu o desbordamento de varios ríos e barrancos na vertente mediterránea e unha serie de inundacións que foron especialmente catastróficas na provincia de Valencia. En total, a cifra provisional de falecidos ascende a máis de 200 personas e a cuantiosos danos materiais. As localidades situadas ao sur da capital valenciana anegáronse polo desbordamento dos barrancos de Chiva e Picasen. A intensidade das choivas obrigou a Semade a desaugar en un embalse de Forata no río Magro, afectando significativamente as localidades como Algemesí e outras de Ribeira Alta. Así, moitas localidades da comarca resultaron anegadas. Logo de recibir comunicado da FEGAN, da Federación Española de Municipios e Provincias, a FEN, agradecendo a colaboración no envío da axuda, neste momento trabállase ao envío de accións económicas. Os concellos e entidades locais somos a primeira porta á cidadanía, polo que temos que facer un esforzo maior para contribuir coas persoas afectadas, apoiando as propostas que axuden a paliar os danos causados. Por todo o anterior, o Grupo Municipal do PSDG-PSOE propón á Corporación Municipal a adopción dos seguintes acordos: instar as concelleiras e concelleiros que compoñen o pleno do Concello de Dodro a doar a retribución a percibir por esta sesión a unha entidade que estea colaborando na zona. Segundo, instar a veciñanza a colaborar na medida do posible. Terceiro, reafirmar o noso compromiso coa solidaridade co povo de Valencia. O punto 4, de guardar un minuto de silencia, se suprime porque xa se dou conta neste pleno. Non é iso. Portavoz da Agrupación Política Xente de Dodro. Sí. Unha cuestión previa. Vostede ten unha remuneración parcial, non, señor Castro? Sí. E percibe tamén as iniciacións por plenos? No, vostede sabe que non. Vale. É dicir, o que se nos ven a decir aquí é que de 11 concelleiros, 10 aportemos o que cobremos neste pleno para os damnificados. Pero hai un que non aporta, porque non cobra. Que cobra o salario. Entón, yo, ademais, vos poñede. Xa te vi a vir. Que yo... Xa te vi a vir. Sí, sí. Tranquilo, tranquilo, tranquilo. Non se me poñe nervioso. Continúe. Isto chámase cínico. Pero, bueno, vindo de quen ven do PSOE, vindo de quen ven dun partido que está apoiando a señora Rivera, posta en cuestión non solamente en España, sino en Europa, visto de quen ven dun aprendiz dese señor que di, si necesitáis ayuda, pedidla,
Isto, pois, que menos non podíamos esperar outra cousa. Isto de dicir aos demais o que teñen que facer co seu, pois mire, non sei por qué aquí din vostedes o que temos que facer nós. Os demais, con que? Non interrumpa, por favor, que é moi molesto, a parte queda grabado. Entonces, isto de dicir aos demais o que un ten que facer co seu, pois mira, ao mellor hai algúns que xa demos, ou hai algúns que ao mellor demos máis e non temos por que decir isto, ou non temos por que facerlle caso. Isto non se lle ocurra a nadie. Pero, bueno, vostede das formas é que o leva moi mal. Moi mal. Isto de dar un minuto de silencio a mitad do pleno, isto é novo. Pero, bueno, tardou vostede 2 meses despois de falecer o señor Vilabrión en guardar un minuto de silencio. Tremendo. Pero, bueno, é unha moción auténticamente cínica. Que sean vostedes, o Partido Socialista, cuyos responsables están hoxe máis que nunca, cada día que pasa máis, en cuestión polas decisións que tomaron e que provocaron, sen dúbida, polo seu retraso, pois uns danos que seguramente serían reparables, que non terían por que ter pasado, pois reflexa ni máis ni menos que siga vostede a estela do señor Sánchez e da señora Rivera. Cínico como o seu presidente, como o seu líder. Nada máis. Portavoz do Partido Popular, por favor. Sí. Ante unha catástrofe como a vivida en Valencia, supoñemos que todos os veciños e veciñas e concelleiros e concelleiras que pudemos colaboramos para axudar as persoas afectadas sin que ninguén nos lo teña que decir. O que resulta sangrante, vou a decir oportunista, é que o equipo de goberno non se molestara o máis mínimo en colaborar con unha recollida de alimentos, recollida de material, etc., etc., como fixeron todos os concellos de España. Agora traen unha moción, entendo que para quedar ben, porque senón non se explica, ou atraen polas críticas recibidas da veciñanza, incluso xa non só en persoas, senón nas redes sociais teñen moitos comentarios que o seu teniente de alcalde, ademais, molestouse en contestar algún. Nunha publicación que fixeron vostedes nas redes sociais o día 4 de novembro, din que o Concello de Dodro colaborou dende o primeiro momento coa Cruz Vermella. Pode explicarnos en que consisteu esa colaboración? Din tamén que nesa mesma publicación que traballase agora mesmo están traballando no envío de doacións económicas. Pode explicarnos onde, como e quen recolleu esas doacións económicas e como se informou a veciñanza? Colaborou o Concello como entidade pública con algunha doación económica? De canto foi? Instan nesta moción a que os concelleiros doemos a retribución deste pleno a unha entidade que este colaborando na zona. Entendemos que, primeiro, nin o equipo de goberno nin o Concello deben de facer unha donación en nombre dos concelleiros e concelleiras. Cada un de nós somos suficientemente capaces de facer unha donación. Segundo, o equipo de goberno está nos instando a doar a quen a eles lle parece. Só lle falta poner o nombre da entidade, porque din a unha entidade que estea colaborando na zona. Mire, somos suficientemente capaces de facer unha donación a unha entidade, a un organismo e incluso a persoas particulares que nos estimemos oportuno, polo cual instámoslle a que modifique o punto 1 eliminando a entidade que este colaborando da zona. Tamén din na moción que invitan a veciñanza a colaborar na medida do posible. Pero, de verdade, vostedes pensan que hai que invitar a veciñanza de Dodro, aos veciños e veciñas de Dodro, a que fagan unha doación ante un tema como este? E que, se realmente o pensan, vostedes non coñecen de nada aos veciños e as veciñas de Dodro. O Partido Popular estará sempre ao lado das persoas que o necesiten e non ten que traer o PSOE unha moción para quedar ben, para donar algo e decirnos o que debemos doar, porque xa todos fixemos todo o que pudemos e ojalá pudéramos facer máis. Nada máis. Portavoz da Unidade Veciñal. Sí,
Traen vostedes aquí esta moción porque vese que non fixeron nada. E coincide co pleno, unha semana despois do desastre de Valencia. Non sei que farían se a Dina fora xusto uns días despois do pleno. Non fixeron nada. Non houbo no Concello de Dodro o único de toda a comarca ou de toda Galicia que non fixo recollida de material. Co fácil que era poñer un punto de recollida e logo enviálo polo transporte ese da empresa privada que puxo os camións a disposición, como se fixeron tamén Rois, Rianxo e Padrón, por exemplo. Pero vostedes nada. E ainda por riba, a FEN felicítaos polo envío de material e fa publicidade desta comunicación, porque, según di, aquí felicita agradecendo a colaboración no envío de axuda. A FEN ou non está ben informada a FEN, ou non sei. Non sei, para salvar a súa conciencia, pretenden que os conselleiros agora donemos a retribución a plenos. A este pleno. Ao noso parecer, unha doación con publicidade, como esta, non é a máis ética. Así o fan as grandes empresas que tamén fan doacións con gran publicidade para poder tapar posibles irregularidades. Cada un privadamente que faga o que queira, que done a quen lle dé a gana. Para nós sería o máis axeitado que o Concello solicitara a nosa colaboración, por exemplo, polo menos da Unidade Veciñal de Dodro, para a recollida de axuda, o almacenaxe ou envío, estaríamos encantados de colaborar. Total, serían 660 euros do Concello de Dodro, todo o que aportaría para os afectados da Dina. En serio, o Concello de Dodro vai aportar 660 euros. Van vostedes a mandar unha nota de prensa na que digan que o Concello de Dodro vai aportar a Valencia 660 euros. Nada máis, non vou dicir nada máis. Portavoz de Bloque Nacionalista Galego. Sí, bueno, nós desde o BNG en este punto da Dina que sufriu Valencia, o que lamentamos é o desastre, non? Que parece que alguén está empeñado en que cada comunidade autónoma que teña un prestixe. Con respecto ao que acabo de escoitar, creo que non é a primeira vez que no pleno oeste do Concello de Dodro se propón a retribución das dietas, non de outra cousa, non das dietas, para unha causa social. Tamén recordo que, con independencia do que poidamos facer cada un de nós, as informacións que estivemos tendo ata o momento era que había que facer un reparto de víveres ou cartos que era o que necesitan unha maneira máis áxil e dunha maneira máis coordinada, que se fixera todo iso pero dunha maneira coordinada, non dunha maneira improvisada. Eu creo que puido ser unha reacción do Concello de Dodro, pudo ser máis áxil, como ven denunciando sempre o BNG, non? A este equipo de goberno, pero nós non vemos ningún inconveniente en asumir parte da moción. Xa asumimos co minuto de silencio, que todo o pleno puxémonos de pé para apoiar este tremendo desastre. Este portavoz non lle ve ningún tipo de problema en que a dieta, que é o que realmente percibimos por asistir a este pleno, se destine dunha maneira humilde, porque hai quen fixo números e salen 660, en outros plenos salen menos, en outros concellos salen menos, noutros plenos salen máis. É cuestión de, polo menos, aportar un gran area. O BNG está disposto a aportar ese gran area. Portavoz do Partido Socialista de Galicia. Ben, vamos a ver. Que maneira de terxeversar as cousas, portavoz de XD? Para o culpable sempre é o seu amigo, entre comillas, Pedro Sánchez. Mírese para o outro lado e deixa deses. Con respecto a unha aclaración que facía a voceira do PP, dicirle que o concelleiro, supoño que sería por min, o único que se falaba que en Dodro non había posto de recollida de roupa ou de alimentos, e onde se podía dirixir? Dixenlle a Padrón ou a Rois. Non foi Non foi así o concello.
Sí, foi Por favor, así. non estamos nun debate. Foi así. E se non, mira que debe estar grabado. Remata tu intervención. Debe estar grabado. E despois, a axuda material. A axuda pode ser material ou pode ser un donativo, non simplemente o material. Por o que dixo o BNG, estamos de acordo. Non é a primeira vez que no pleno da Corporación de Dodro se solicita este tipo de doazóns e nada máis. E agora será o alcalde o que diga se siga adiante a moción ou non siga adiante. Vamos a ver, eu decirlle dúas cousas. O portavoz da agrupación política Xente de Dodro, decirlle que vostede é un auténtico, non sei xa o calificativo que dedicarlle, pero me parece de moi pouca calidade humana tildar esta moción de cínica. Eu, precisamente, como xa o vía vir, teño aquí, se quere, depois paso, evidentemente, con certos datos para manter a lei de protección de datos a miña colaboración do importe que se destina como pago do pleno, como eu non cobraría a asistencia do pleno, xa destinei antes do día de hoxe a Cruz Vermella, que sí que está traballando na zona, que hai todas as ONGs galegas están traballando na zona, para explicarlle tamén a portavoz popular, cando nos decimos que Cáritas está traballando na zona, dunha entidade que estea colaborando na zona. Vostede non entendeu a frase ou non explicamos nada ben. Calquer entidade das ONGs están colaborando na zona. Vale. É o que pedimos, pero, bueno, teñen vostedes todos dereito a quedarse cos cartos e a quedar moito mellor e a criticar ao Concello de Dodro e a criticar ao Concello de Dodro por non facer isto. Mire, voulle dicir unha cousa. O día 1º de noviembre recibimos no Concello de Dodro unha comunicación da Federación Galega de Municipios e Provincias donde decía que para que a axuda sexa realmente efectiva indicámosvos que as diferentes vías de colaboración habilitadas ata o momento. Recursos materiais e alimentos básicos había que comunicalo a esta zona e subsidiariamente a Delegación do Goberno de Galicia. Puxámonos nesta parte de recursos materiais e alimentos básicos, puxámonos en contactos coa Delegación do Goberno de Galicia e dixésenos que agardásemos a ver como se desenvolvía a situación. E pois pedían, na mesma carta do día 1 de novembro, recórdolles, bombeiros, servizos de rescate, protección civil, que non temos, a Generalitat Valenciana facilita o seguinte enderezo electrónico para que as diputacións e concellos que conten os tipos de servicios acudan á Comunidade Valenciana. Nós non temos, non podemos dar. E, pois, achegas económicas o día 1 de novembro, prácticamente entre 24 e 48 horas despois de ter sucedido o peor da dana, se pedían achegas económicas. Ese mismo día fixamos unha petición aos veciños de que colaborasen ca Cruz Vermella. Adiantamos que a Federación Española de Municipios e Provincias FEM habilitará a vindeira semana unha conta bancaria na que poder facer donacións económicas para a causa. O día 1 de novembro a FEM xa traslada isto. O Concello, como o Concello de Dodro, que está dirixido por xente medianamente razonable e que non é un polo sin cabeza, non actúa así de calcara maneira, atende as suxerencias da xente que sabe xestionar emerxencias xestionar así. O día 2 de novembro se solicitan dos concellos prioridade máxima e se nos piden os servicios de emerxencia, grupos de emerxencia supermunicipais que nos poñamos en contacto co 112 Galicia xunto Gal. Nos puxamos en contacto para que o GES que non temos en Dodro, que é de colaboración Padrón Roixe Dodro, se desplazase a onde tuvese que desplazarse. O día 4 de novembro, outro correo da FEM dicindo solidaridad con os municipios afectados por la dana. Donaciones, dice en uno de sus párrafos, desgraciadamente la tragedia ha sido enorme y se va a necesitar de estos y otros muchos recursos en próximos días y semanas. Pero de momento, rogamos que se guarde e clasifique, isto é o 4 de novembro, É que é moi bonito decir cousas sin saber de que se está falando, pero esa ignorancia que é moi atrevida. Que se guarde e se clasifique todo el material recogido y se envíe la información a la dirección de correo que se dio a conocer en el primer comunicado del pasado viernes. O sea, que se guarde que o 4 de noviembre. O día 4 mismo de noviembre, a FEGAM dice: achegamos números de conta habilitados para colaborar cos afectados. A FEGAM, Generalitat Valenciana, un número de conta, e a Cruz Vermella. Está aquí. O día 8 do 11, pídese desde a FEGAM electrobombas de lodo, camións de desatasco. Como non temos nin electrobombas de lodo nin camións de desatasco, non podemos enviálos ali, xa nos gustaría, non? Entón, se dan dous teléfonos de contacto, o día 8 do 11. Pero máis simpático é que o día 9 do 11, o sábado pasado, recordarlle a todos os concelleiros aquí presentes, porque saleu tamén que podíamos enviar un camión como enviaron outra xente, pois dicirlle que o 9 de novembro se dice por parte de la FEM inciden, o sea, que decir que xa o fixeron máis veces, o que pasa é que estou aforrando a vostedes as comunicacións, inciden en que reiteremos a todas las entidades locales españolas el mensaje de que por ahora no se realicen traslados a la Comunidad Valenciana del material recogido durante estos días y que lo importante es comunicar a la Dirección de Correo Electrónico Ayuda la cantidad y tipología del material. Es posible que muchos de ellos no lleguen a su destino.
Entonces habrá que actuar con sensatez y no generar falsas expectativas ni malgastar servicios públicos, vale? Y el 11 de noviembre, a Delegación do Goberno en Galicia e o 112 de Galicia veñen trasladarnos as necesidades dos seguintes medios: Policía Local, vehículos e medios asociados á Policía Local, voluntarios de Protección Civil, vehículos e medios asociados á Voluntarios de Protección Civil, personal de maquinaria de empresas, concellos voluntarios que non pertenecen a ningún estado, personal sanitario dependente de consellerías e organismos oficiales e personal de maquinaria de bombeiros. Todo isto é o que se recibe e o que se solicita. O Concello de Dodro, na súa humildade e no seu humilde parecer, decideu actuar con certa calma e con certa tranquilidade e por eso, entendendo que hai contenedores de roupa neste Concello que atenden, que son recollidos por Cáritas desde hai anos e que se podrían decidir, Cáritas xa está traballando na zona, que esa roupa se destine aos damnificados da dana en Valencia. Vendo que non temos moito máis con colaborar, solicítase que fagan achegas económicas. É o que se trae aquí a este pleno. Evidentemente, esta é unha votación e vostedes decidirán o que lles parezca. E dito isto, vamos a proceder á votación da moción, porque me parece que está bastante claro quen é quen e quen hace que. Votos a favor de la moción? Votos en contra? Queda desestimada a moción. Punto seguinte da orde do día. Moción do Partido Popular de Dodro, tasazo municipal, xestión residuos. Sí, o Goberno de España está a asfixiar os concellos con continuas medidas que gravan a xeración e xestión de residuos ao abeiro da Lei 7/2022 do 8 de abril de residuos e solos contaminantes para unha economía circular. A subida no recibo da recollida de residuos é o resultado da toma de decisións unilaterais do Goberno central como imposto estatal sobre o vertido e valorización, a orde ministerial que elimina a retribución que recibía Sogama pola planta termoeléctrica de Cerceda ou o imposto estatal de produción de enerxía que supuseron un sobrecusto no último ano de 39 euros tonelada. Estas medidas, ademais, non se sustentan, como di o Goberno central, no cumprimento da Directiva Europea 2018-851 de residuos, pois esta non obriga a establecer tasas nin impostos de lixo específicos. De feito, hai 18 Estados membros da Unión Europea que non están a aplicar os impostos ao vertido e valorización, ben porque entenden que non responden aos obxectivos previstos ou ben porque solicitaron moratorias. Así, o afán impositivo e recaudador do Goberno central está a poñer en serio risco as contas dos concellos, dos cidadáns e dos propios xestores de residuos como é a empresa pública Sogama. A isto, engadir que a partir do 10 de abril do 2025 unha nova taxa diferenciada, específica e non deficitaria que os concellos se verán obrigados a establecer para gravar os servizos de xestión de residuos baseado no volumen de xeneración do lixo. Mentras, o Executivo Central non propón ningunha alternativa para aliviar os custos aos concellos que suponen os novos impostos e a Xunta xa adoptou medidas para suavizar este impacto e que non repercuta no bolsillo tan gravemente no bolsillo dos cidadáns. Por todo exposto, o Partido Popular presenta a seguinte moción: solicitarlle ao Goberno de España, primeiro, respetar a autonomía municipal e recoñecer a liberdade dos concellos para establecer os seus propios tributos, permitindo que as entidades locais podan aliviar a carga fiscal dos seus cidadáns. Segundo, que dé a marcha atrás e suprima todos os impostos que gravan a actividade do tratamento de residuos. Terceiro, realizar un estudo de impacto pormenorizado que permita definir o custo por servizo. E cuarto, contribuir a sufragar as campañas de comunicación dos concellos dirixidas a incentivar a concienciación cidadán de compromiso coa separación de residuos e reciclase para a consecución dos obxectivos comunitarios en materia de residuos. E solicitarlle á Xunta de Galicia, unha vez que o Goberno central atenda estas peticións, demandar a Sogama que se comprometa a non aplicar a suba prevista para o ano 2025. Portavoz do Partido Socialista de Galicia. Curioso, a nosa versión é completamente distinta. O que contamina paga, Rueda contamina, Rueda debe pagar. O PSDG ven reclamando a Rueda que a Xunta asuma o 100% da subida do canon de Sogama, para que a súa mala xestión non a paguen as economías familiares co encarecemento do recibo do lixo. A subida do canon de Sogama ven provocada polo imposto que establece Europa ao considerar que o seu sistema de tratamento dos residuos é o máis nocivo desde o punto de vista medioambiental e de eficiencia.
O imposto grava a incineración e o depósito en vertedoiro, que debían ser as últimas opcións na xerarquía de xestión de residuos e son as que usa Sogama de forma prioritaria. De feito, os últimos datos publicados no ano 2022 así o refliten: 60,47% de incineración, 21% de vertedoiro, 18% de reciclaxe. Tras as presións, Rueda viuse obrigado a anunciar que a Xunta asumiría a subida, pero di que só do 60%, o que rexeitamos porque consideramos delirante que avance e que vai asumir só unha parte da subida do canon que el mismo recada e que é provocada pola súa neglixente xestión. Polo que lle pedimos a Rueda, a Xunta de Galicia, que asuma o 100% da subida do canon e que cambie de forma consensuada coa FEGAN o modelo de xestión de Sogama para evitar que cada ano sexa maior o gravame. No ano 2014, o PP subiu o canon de Sogama un 33,5%, o que provocou un gran rexeitamento nos concellos e a FEGAN. Posteriormente, a que a proximidade electoral, a Xunta aprobou no 2019 unha bonificación do 10% do canon de Sogama, co fin de incentivar aos concellos para que impulsasen melloras políticas de xestión dos seus residuos e intentaron retirala no ano 2023, con moita polémica. Ante a presión social e política, cambiaron esta bonificación por unha do 15% para incentivar a recollida orgánica. Este verán, a pesar da oposición do PSDG e da FEGAN, a Xunta e Sogama anunciaron a supresión da bonificación do 15% e o incremento do canon este ano para o ano 2025, co conseguinte aumento dos recibos do lixo. Coa supresión da bonificación castigan aos concellos, xa que impoñen un canon único incrementado para todos, sen ter en conta e sen diferenciar os que están a cumprir e avanzar cara a unha xestión máis sostible e os que non. As subas do canon serían as seguintes. Este ano o canon pasaría de 66 euros tonelada a 38 euros tonelada. A media serían 78 euros, pero queda en 66 euros, porque lle restan os 12 euros procedentes do Fondo de Cooperación Local, é dicir, do Fondo para os Concellos, que ven como se perde ese diñeiro para outras actuacións. Pero é a Xunta quen anuncia tamén unha nova suba no ano 2025, cando a cota pasará de 66 euros actuais a 108. O PP da Xunta culpa a Pedro Sánchez e a Lei de Residuos do ano 2022, sempre a mesma excusa para non asumir responsabilidades pola súa mala xestión. Pero a realidade é que España tivo que adotar a Directiva Europea do ano 2018. É verdade que Sogama ten perdas inasumibles? Non, porque a súa recaudación sumará os ingresos que vai ter este ano pola venda de enerxía, que subirá un 81,31% respecto aos do ano 2022. E agora, o sobrecusto que supón o pago do novo imposto, polo tanto, será a Xunta a que se beneficiará destes 9 millóns de euros recadados co novo imposto. Co imposto da Lei de Residuos, a Xunta no ano 2023 recaudou máis de 10 millóns de euros e teñen previsto para este ano recaudar máis de 12. En total, polo tanto, casi 23 millóns. Non esquezamos, ademais, que é unha entidade semipública, 51% da Xunta e 49% da Naturguí, e, polo tanto, sin ánimo de lucro. Dado que a Xunta é a accionista mayoritaria de Sogama e recado o imposto, se recada a sí mesma. Polo que queda claro que a Xunta mira polos intereses particulares de Naturguí, ya que a Xunta recupera as perdas coa recaudación do imposto, pero non mira polos intereses dos e das galegas. E outro do sobrecusto que non podemos deixar de nomear é o derivado do transporte do lixo á planta de Cerceda, o que evitaría con plantas de proximidade. Lóxicamente, o Grupo Socialista vai votar en contra da moción que presenta o Partido Popular. Portavoz da Agrupación Política Xente de Odro. Bueno, se falamos de contaminación, hai unha persona que contamina, que é o que máis contamina en España. É o señor Sánchez. É o seu Falcon. Esta persoa que se lle enche a boca falando de medio ambiente e cosas destas. E resulta que colle Falcon para irse a Toledo. Bueno, pero a veces non colle un Falcon, sino que colle o Falcon e o helicóptero. Non hai máis que ver a política medioambiental que está seguindo o Partido Socialista. As consecuencias da dana me remito. Esa é a política medioambiental. Non se poden limpar os regatos? No. Non se poden limpar os ríos? No. Hai que deixar os ríos que fluyan. Sí, señor.
Iso que levamos tamén aquí tempo dicindo, por lo menos eu dixeno, que había que limpar os regatos, pedinche que non. Esta é a política medioambiental, pero non se preocupen. Os do Partido Popular que queixense vostedes deste imposto, pero non se preocupen porque a señora Montero acabaría de subir outra vez os impostos. No combustible, impostos especiais. Iso é para compensar non sei que. Aquí estamos asistindo a uns señores que se pasan todo o día falando de medio ambiente e que fan justamente todo o contrario por preservar o medio ambiente. Volvo a repetir, as consecuencias da dana me remito sobre para valorar a política medioambiental. Bueno, pois estamos nunha época en que temos a un, non sei, algúns tachan de psicópata, pero bueno, non sei se é tanto, non? Pero bueno, desde logo o que sí manifesta esta persona pois desde logo non é para nada cercanía ao pueblo, nin siquiera pois nin nos momentos máis difíciles, pois é capaz de ter un mínimo de comprensión cara aos cidadáns. Pero, bueno, eu me contentaría con que devolveran todo o que roubaron durante a pandemia. Eu creo que con eso nos compensaría para o Sogama, pero para moito tempo. Pero, bueno, xa yo di aquí o señor Teniente Alcalde, gran aprendiz de Pedro Sánchez, que, bueno, pois con esos argumentos pois non fai máis que reafirmar esa política totalmente contraria aos intereses deste país. Nada máis. Portavoz de Unidade Veciñal, que está un pouco trasposto, disculpa. Bueno, nada, agradecer aquí ao portavoz de Sete de Dodro este monólogo humorístico que nos fai pasar polo menos un rato agradable de humor aquí neste pleno. Bueno, indo aquí, vamos, eu vou ser breve. Xa é a cuarta moción que ven aquí, isto parece o día da marmota, porque xa é a cuarta. 3 sobre Sogama no pleno de setembro. O PSOE na súa contestación lee prácticamente a moción que presentou daquela tamén sobre Sogama. Prácticamente, decirlle a portavoz do Partido Popular que evidentemente Sogama incinera e contamina. Entonces a Comunidade Económica Europea grava ese tipo de incineracións. E tamén aquí no punto cuarto din que conciencian a cidadanía do compromiso de separación de residuos e a reciclaxe para a consecución dos obxectivos. Vale, pero mentras siga Sogama facendo o que fai, a ver como facemos isto. Non parece ser posible. Por moito que reciclemos e separemos residuos, se Sogama o sigue incinerando, non chegamos a ningún lado. Nós, evidentemente, non imos votar a favor desto. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Sí, a ver, efectivamente, o que está, eu creo que está ben que o PP que veña aquí unha e outra vez con este tipo de mocións, porque o que está é reafirmándose no único modelo que todo o mundo di que é o erróneo. Todo o mundo me refiro aos efectos, por exemplo, da dana que acabamos de ver nun punto anterior. Non, eu creo que está ben que xente vexa que o Partido Popular o que está é por a incineración e que está, polo tanto, non só pola incineración, senón porque insiste en que non quere perder cartos e, polo tanto, que quere ganar cartos con isto. Hai no que recoñecer. O que hai no fondo é iso. Primeiro, que apostan por un modelo non sustentable, que Europa dille que non, Europa gobernado pola dereita, por certo, e, por outro lado, que o que implica é que quen está detrás de Sogama? 51% a Xunta é moi evidente que é o que hai detrás. Por lo tanto, eu creo que sí, que teñen que seguir traendo estas mocións ao Partido Popular para que realmente vexa a xente cal é a política que teñen de depredación para o pouco territorio que nos queda, cando o que estamos sufrindo unha e outra vez son as consecuencias dunha mala xestión que levou o mundo que se di civilizado e que estamos vendo que non fomos por bon camiño, pero que ainda estamos a tempo de dunha maneira se cadra humilde intentar frear o que ao mellor é o imposible, como aquela película. O seu turno para rematar a discusión da moción.
Sí, bueno, decirlle ao portavoz do Partido Socialista que di que falaba ao inicio da súa intervención da mala xestión de Rueda, que, home, moi mala xestión non debeu de facer, porque recórdolle que non fai moito tempo, nas últimas eleccións autonómicas sacou unha maioría absoluta aplastante, e non creo que fora precisamente pola súa mala xestión. Tamén dixo despois deste inciso, dixo na súa intervención que rexeitan o 60% que pon a Xunta para facerse cargo deste incremento que nos pon o Goberno Central. Mire, voulle a facer números que debe de ser, vostede como leu o que lle mandaron non se entera, pero mire, voulle decir. Mire, o Concello de Dodro no ano 2023 xenerou 700 toneladas de lixo, vale? Co 60% que pon a Xunta vai a forrar aos veciños 17.495 euros. E como vostede o rexeita, porque con esta suba a Dodro vai a supoñer 29.393 euros que van a ter que pagar os veciños de Dodro, vostede vai de sobrado e di, no, o 60% da Xunta non o queremos. Mire, o Goberno Central está asfixiando aos concellos con estas continuas medidas que gravan a xestión dos residuos. A partir de abril do 2025, esta nova taxa vai a repercutir aos bolsillos dos veciños e pode tensionar moito, moito máis aínda as contas do Concello. Mire, o seu alcalde non fai moito tempo na prensa salía dicindo que a ver se o Concello de Dodro chegaba a final de ano. Home, porque non lle daban as contas, parece ser, bueno, falaba de que pagaba de sal dependencia 500 e pico mil euros, olvidouse de decir os casi 400.000 que pon a Xunta de Galicia, pero bueno, claro, cada un fala o que lle convén. Home, si están dispostos a rexeitar o 60%, estos 17.000 euros que pon a Xunta, só teñen que facer un escrito, mandalo, poden traelo aquí ao pleno para que o vexamos, para ver que é certo, e cobrenlle aos veciños e denlle explicacións. É que non se sustenta, é falar por falar. Mire, non se pode responsabilizar da subida das tasas municipales ao canon de Sogama, non se pode. A culpa é do Goberno Central que está nos metendo un tasazo e que, bueno, que se están dispostos a cobrarlle aos veciños, vostedes lles darán as explicacións oportunas. Nada máis que decir. Moitas gracias. Bueno, en todo caso, vostede fala dunha subida de tasas municipales que non a temos aínda. Entón, vamos a ser un pouquiño, vamos a ser prudentes, por exemplo, sí, e non decir aquí xa hai un que dice cousas así un pouco idas do sitio, idas de cabeza, que va a ver se os demás conservamos un pouco de calma. E segundo, tampouco culpe ao Goberno Central da aplicación de unha lei directiva do ano 2018 en donde, en función do tratamento dos residuos, hai un imposto distinto. O presidente da Xunta e o Partido Popular gobernaban a Xunta no ano 2018 e teñen representación na Comunidade Económica Europea. Sabían que esta directiva do ano 2018 íbase ter que transpoñer as directivas autonómicas e locales. O goberno do Estado no ano 22 emite unha lei do 22, estamos xa no 24, camiño 25, que adapta a esta directiva, estalle dicindo á Xunta de Galicia do señor Rueda que non queda máis remedio que adaptarse ao que temos que facer toda Europa, vale? Entonces, isto é así, as datas son así, e as responsabilidades políticas son así. Cada un ten as túas responsabilidades. Entendemos que Sogama é unha entidade semipública que creou a Xunta de Galicia para xestionar os residuos. Bueno, pois entonces, cando Sogama xeraba, como era, onde eu vim por aquí antes, ca venda de enerxía da incineración, Sogama ingresa. Entonces, bueno, pois o que non se pode querer é todo. Entonces, directamente, o que estamos entendendo é que hai unha transposición dunha directiva europea que se ten que aplicar a España. Desde o ano 18 se sabía que se tiña que aplicar. Que fixo a Xunta para mellorar isto? Nada hasta agora. Agora vai nos coller o toro, bueno, pois o que están tratando a FEGAM, entre eles estes concellos, como ao noso, que non nos chegue o tasazo aquí, evidentemente, bueno, mantemos a posición de principio que non vamos a aprobar a súa moción. Sabemos que é o responsable, nada máis.
Votos a favor da moción do Partido Popular? Votos en contra? Abstencións? Queda denegada a moción. A seguinte moción é a número 16, que é unha movilización de unidade veciñal da xestión do lixo tamén. Portavoz de unidade veciñal, por favor. Vale. A recollida dos diferentes lixos está a ser deficiente. Os contedores de vidrio a tope e con acumulación de botellas a carón. Anacos de vidrio ciscado polo chan que non se limpan cando se fai a recollida por parte da empresa. Contedores de cartón a tope durante días e sen que se saiba cando o van a recoller. Outro dos problemas que detectamos e os veciños e as veciñas demandan é a necesaria renovación de varios contedores que se encontran en mal estado e de toda clase, de vidro, papel, envases de plástico e o verde do resto do lixo. Engadimos tamén aos problemas anteriormente citados a falta de limpeza no que se encontran os espazos e os equipamentos de recollida de lixo. Ante todo anterior, presentamos o seguinte acordo. O acordo é instar ao Goberno dun plan de recollida de lixo que identifique o número de equipamento necesario en cada zona, a frecuencia da recollida segundo as necesidades e a frecuencia da limpeza anual destes espazos e equipamentos, que se fará pública para consulta e información da veciñanza. A actualización do contrato coa empresa concesionaria do servizo de recollida do lixo, onde recolla de forma clara as diferentes responsabilidades e dereitos das partes. Instar ao Goberno a renovación de forma inmediata dos contedores en mal estado. Portavoz do Partido Socialista. Sí, vexo que cambiou xa a palabra de acordo de elaboración, instar a elaboración, e non dixo nada da actualización do contrato, pero tamén entendo que será instar a actualización e instar a renovación de forma inmediata dos contedores en mal estado. Ben, o plan de recollida do lixo, podíamos decirnos con que medios, é que iso ten un custo económico. En canto á actualización do contrato, estamos nelos, mandou ir unha notificación, estamos en eso, intentaremos facer un novo contrato coa empresa concesionaria, en este caso era Coregal. E respecto á renovación inmediata dos contedores, non hai crédito, para isto fai falta pasta, e non hai. Sí, pero é que non hai. Non estamos discutindo. Portavoz da agrupación Xente de Dodro. Sobre esta cuestión, nos o que lle plantexamos a unidade veciñal é que nos dixera que é o que funciona neste concello. Porque claro, ustedes veñen aquí, hoxe vamos co plan do lixo, do cartón e do vidro. Bueno, pois mire, isto é importante, moi importante, sin duda. Pero mire, voy a decir que hai familias que teñen os seus maiores sin atender. Non sei se o sabe. Isto do lixo é moi importante. Hai outra cousa, para nós é máis importante, pero entendo que para vos, para a unidade veciñal, o máis importante é o vidro e o cartón que queda aí. Pois mire, hai familias que están sin atender dende fai semanas. Personas que viven solas, as que lle había que ir todos os días, están sen atender. Pero vostedes, entendo que, sendo como son, a vostedes eso non lle importa, porque esa xente non conta para vostedes. É evidente. Pero é máis, mire, non importan nin as axudas á escolaridade, nin as infraestructuras. O BNG dime trae aquí unha moción dos postes. Vostedes o do vidro. Está o SAF. Está a atención en servicios sociales. Pero digan vostedes, hai algo que funcione neste concello? Hai algo? Porque é curioso que veñan vostedes aquí cando vostedes son os únicos responsables do que está pasando neste concello. Son os únicos. Por qué? Porque día sí, día tamén, lle están aí dando o seu apoio. Como di o señor Vicente, bueno, esto está moi mal, pero vamos a probar. Aí está. Eso é o argumento de unidade veciñal. Esto está mal, pero vamos a apoiar.
Aí está. E da igual que se traia fai 2 meses, dentro de 2 meses, ímolo ver agora no seguinte punto. Isto é o que fan vostedes, o que levan facendo vostedes durante casi ano e medio. Apoiar un día sí e outro tamén. Veñen a decir aquí que non funciona, non veñen ustedes a decir aquí a nada, ou a pedir o voto para nada, non. Xa sabemos que non funciona, pero non funciona nin isto nin nada. Pero son vostedes os únicos responsables que están permitindo que esta situación se manteña neste concello. Gracias, señor Alfonsín. Portavoz do Partido Popular, por favor. O día 20 de agosto este grupo político xa presentou nas súas redes sociais este problema, posto que tiñamos o Concello, todas as aldeas, cheas de lixo, sin recoller, ademais eran as festas das aldeas, e, aínda era un pouco máis gravoso. Daquela levaban, os contenedores de plástico levaban moito tempo botando por fora, e moitas bolsas tiradas no chan, que ademais iban os animales, rompíanas, unha imaxe penosa, feando o Concello, e a parte dos problemas de salubridade que podía xerar. Anteriormente xa fixemos preguntas neste pleno sobre o tema da recollida do lixo, porque era deficiente, era aleatoria, días e días sin recollelo, penoso desde fai bastantes meses. Por estes motivos, polo resto plantexados na moción, imos a apoiar esta moción en todos os seus puntos. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Sí, nós tamén xa anunciamos que vamos a apoiala, e incluso se podía engadir para evitar xustamente un mal uso dos contedores que houbera unha campaña continua. Fai falta, creo que unha campaña, desgraciadamente, continua para todo o Concello, para que non vexamos os contedores maltratados, nunca mellor dito. Hai unha falta, estaba volvendo a ler aquí, hai unha falta de limpeza ou algo así, se di en algún momento, pero tamén eu creo que é necesaria que a xente de Dodro teña coñecemento de que os contedores, os verdes para unha cousa, os amarelos para outra e os de vidro para outra. Eu creo que esas campañas non debemos nunca de deixalas. Pero, por suposto, vamos a apoiar esta moción. Pois, vamos a ver, eu, antes de rematar, pasar a votación, decirlle dúas cousas sobre a moción. A recollida dos diferentes lixos está a ser deficiente. Entendo que se refiere aos que non se realizan en propio polo Concello, non o verde, porque o do Concello, os contenedores verdes do Concello, cos traballados do Concello, cos medios do Concello, están funcionando bastante ben. Ou iso me parece a mí, vostede non se refiere a eso, ou sí, señor Vicente. Vale, segundo, contenedores de vida a tope. Mire, estaba vendo aquí precisamente fotos que desde o ano 19 todo isto se repuxo de contenedores de vidrio. Vale, desde o ano 20 se puxo todo isto de contenedores de vidrio e se fixo un esforzo con Ecovidrio, se está facendo continuamente con Ecovidrio para o envío de máis contenedores de vidro, vale? Quero dicir que digo yo porque eu agradezco a moción, pero xa estamos facendo outra. E Ecovidrio non está facilitando os contenedores, non dispoñen, parece ser que hai un problema de contenedores e non hai tal. Segundo, sobre a empresa, decirlle tamén que estamos non só a actualización do contrato, sino elaboración do contrato. Recordarlle que a empresa Coregal está recollendo en Dodro o amarelo, o vidrio e o cartón sin contrato. Nos estamos facendo un esforzo cos medios que temos, que non había un contrato anterior, estamos facendo un esforzo importante para facelo. Evidentemente, vamos a votar a favor da moción, pero, xa digo tamén que o Concello está facendo todo o que pode, e máis para intentar, e que depende dunha empresa que non ten, que non ten materiais e que non ten moitas cousas. Pero, vamos a pasar a votación e así non discutimos máis. Perdón, sí, disculpe. Contestarlle aquí ao portavoz de xente de Dodro que xa se ve o que lle importa a él o Concello de Dodro, porque non trae agora, nos últimos plenos, non trae nada absolutamente ao Concello, aos plenos, soy simplemente facer monólogos de humor, para iso que traballo. E dicirlle outra cousa,
Este goberno está ahora mismo gobernando o goberno do PSOE gracias ao máximo aliado que é vostede. Penso que lle digo, vostede é o mellor aliado que ten agora mesmo este goberno. Non é iso. Vamos a proceder á votación da moción. Votos a favor da moción? Votos en contra? Abstencións? Ninguna. Queda aprobada a moción. A seguinte moción é do Partido Socialista sobre a gratuidade do tramo da P9 Padrón Santiago. Sí. Bueno, este é o mesmo texto que se presentou nos concellos limítrofes como Padrón e Rois. Solamente que vamos a última proposta, vamos a retirar, que o pleno faculte ao alcalde do Concello de Odro se retira. É bona pasar a ver. A autoestrada P9 é a principal vía de comunicación do territorio galego, conectando o país de norte a sur, a comarca de Sar, Padrón, Rois e Dodro e o seu entorno máis próximo, concellos como Pontecesures, Valga, Catoira e Rianxo. Son fortemente dependentes desta infraestructura que na actualidade grava, dependendo da clase de vehículo, de 2,85 a 4,70 euros o paso polo tramo Padrón Santiago. O uso diario con trayecto de ida e volta por esta ruta supón un custo mensual para o usuario medio non inferior a 114 euros. As estradas dos concellos de Padrón, Rois, Teo e Ames constituyen unha acción gratuita para todas aquelas persoas que non estén dispostos a pagar as desmedidas tarifas impostas por Audasa, con consecuente sobrecarga de tráfico nas vías alternativas dos nosos términos municipais. A Estrada Nacional 550 soporta ao seu paso 30.000 vehículos diarios que, tendo en conta as carencias desta infraestructura, os tramos compartidos co Camiño de Santiago e o seu paso por núcleos densamente poblados fan necesarios acadar unha alternativa que permita aliviar esta situación, reducindo tamén a contaminación ambiental e acústica producida por este volumen de tráfico. Recentemente, o Concello de Ames iniciou as obras de mellora da Avenida Rosalía Castro, tramo urbano da Estrada N550, ao seu paso polo lugar do Milladoiro, o cal minorará a velocidade e desacelerará o tránsito por esta. Isto fai recomendable empregar unha ruta alternativa á dita avenida. Neste contexto, o tramo da P9, Padrón Santiago, podría ser a mellor opción alternativa se non fose polo seu custo. E é que a humanización do Milladoiro é unha obra que os demais concellos polos que transita a Nacional 550 miramos con antelación, cada un dende a súa perspectiva, sabedores de que esta actuación era necesaria para aumentar a calidade de vida da población deste núcleo, pero que tamén pode supoñer un problema dunha maior congestión de tráfico da Nacional 550 e, por extensión, un arbolamento de fluidez do tráfico e un maior peso do mesmo sobre as vías alternativas dos nosos municipios. A veciñanza de Dodro non é allea ás problemáticas derivadas do intenso tráfico da N550, nin o absoluto despropósito que supón que a AP9 continue a ser unha autoestrada de pago. Por eso, dende o Grupo Municipal Socialista, elevamos ao Pleno a seguinte proposta. Que o Concello de Dodro inste ao Goberno Central a establecer a gratuidade da AP9 no tramo comprendido no Padrón Santiago de Compostela, que en colaboración co resto dos concellos da comarca do Sar, Padrón e Rois e outros municipios afectados do noso contorno realizar cantas actuacións de trámite sexan precisas para a consecución de dita gratuidade. Un turno a todos os portavoces. Portavoz da Agrupación Política Xente de Dodro. Dúas cousas. Unha, hai unha alternativa xa para non pasar pola Avenida Rosalía Castro. Desde fai moitos anos. Que ese sea agora o problema é que xa hai unha alternativa, pero desde fai moito tempo, unha circunvalación, que se está obrigada para os camións, pois o que queire ir pola Nacional xa sabe que ten esa alternativa. O sea, isto non ten sentido que ora argumenten as obras da Avenida Rosalía de Castro para xustificar que ora a autopista tiña que ser gratis. E outra cuestión, a ver, a gratuidade da autopista xa se ven solicitando desde fai tempo e xa se ven solicitando desde fai tempo que se fa a transferencia da competencia da autopista á comunidade autónoma. Entonces, bueno, pues mire, que aquí non sei se isto é para cumplir un trámite cara a alguén ou non, pero que non ten fundamento nin por unha cousa nin pola outra. Ten unha circunvalación para utilizar, para evitar o que é o Milladoiro, e se vamos a pedir, o que teremos que pedir será a transferencia da autopista, que é o que se ven pedindo xa desde fai moito tempo.
Moitas gracias. Portavoz do Partido Popular. Resulta canto menos chocante que o Grupo Socialista traia esta solicitude de gratuidade da peaxe cando non é capaz de manter a mesma demanda en Madrid, onde goberna o seu partido, por certo. Vostedes solicitan a gratuidade da AP9 cando non foron capaces de levar adiante ningún solo kilómetro da autoestrada de Galicia libre de peaxe, ningún solo. Cando vostedes non foron capaces de exixirlle ao goberno de Pedro Sánchez a bonificación para a AP53, que é a única autoestrada nacional onde non se aplica ningún tipo de bonificación. Cando foi o seu grupo o que se abstivo na votación da iniciativa presentada na Cámara para demandar unha AP9 galega e libre de cargas. Abstivéronse. En aquel momento non debían de querer que fora gratis, ou si. Xusto o contrario do que pasa coas autoestradas xestionadas polo Estado. A AP9 e das autoestradas de competencia estatal é das máis caras de España. Seguimos a sufrir un agravio comparativo con respecto a outros territorios e seguen sin cumprirse moitas das promesas e dos compromisos asumidos polo Goberno co Plan Galicia. O bloqueo da transferencia da xestión da AP9, unha infraestructura que ademais vertebra Galicia nun 60% do territorio, é o maior agravio que o Goberno Central está a facerlle a Galicia. Porque hai cartos para rescatar a autopista do Mediterráneo, a AP7, por un importe de 400 millóns de euros e non nos hai para rescatar ou liberar a AP9. Levamos dende hai nada menos que 14 anos reclamando unha transferencia da autoestrada AP9 de Galicia, unha reclamación amparada ano tras ano polo Parlamento e que se aprobou en Madrid para a súa toma en consideración. Pero a medida que avanza a súa tramitación, disminúe o entusiasmo dos socialistas, que teñen que ver como o señor ministro, o señor Puente, bota por terra unha aspiración sin ter siquera que aportar un solo documento escrito no que valore o custo desta transferencia. Temos en Galicia o coñecemento, temos a experiencia de xestión e temos vontade política necesaria para incorporar a AP9 á rede autonómica de estradas e garantir un mellor funcionamento. Tras 14 anos de reivindicación e de traballo, Galicia está preparada para asumir a xestión da AP9 e mellorar así o servicio que lle dá esta autoestrada aos galegos. De igual xeito, e mentras chega a transferencia, que esperemos que algún día chegue, seguiremos exixindo que se cumpran os compromisos adquiridos tanto PSOE como BNG que se prometeron a implantar a gratuidade dos peaxes da autoestrada AP9. E dende a Xunta de Galicia seguirás a traballar na defensa dos intereses dos galegos e dando a batalla para lograr unha AP9 galega, asumindo a súa titularidade, xa que coñecen por profundidade o funcionamento da autoestrada e as súas necesidades. Moitas gracias. Portavoz do Unión Nacional. Sí, bueno, esta moción, nós estamos de acordo con ela, sempre que nos fagan caso, claro, pero queremos puntualizar un par de cousas. Aquí parece que o PSOE insta ao PSOE, claro, nesta moción quere que o Pleno inste ao PSOE, que está gobernando en Madrid, a establecer a gratuidade. O seu sería que pediran o rescate da AP9 inteira, como fixo Abel Caballero onte, que creo que tamén é, de momento ainda é do PSOE, creo. Xa sabemos que esta é unha moción que xa se levou a Rois, parece que queren aprobar nos concellos que limitan con este tramo para aliviar o tráfico polas obras na travesía esta do Milladoiro, que deixarán 2 carriles sós en vez dos 4 que teñen agora. Tamén poideron esperar os seus, o alcalde do PSOE de Ames, a que fora gratuita a AP9 e despois iniciar as obras, porque nos parece o máis normal. Claro, se agora o pedimos porque hai obras no Milladoiro, en fin, a nos parece nos ben. E imos a votar a favor desta proposta. Portavoz do BNG.
portavoz do Partido Socialista. Sí, decirlle ao voceiro de XD que, bueno, quen prorrogou o contrato con Audasa, se sabemos quen foi, non? Foi o Partido Popular. Desde o ano 2000 ao 2048. Agora ven que agora a culpa é todo os socialistas. Os socialistas están facendo o labor para pasar a gratuidade a toda a P9, pero en este caso estamos falando dese treito, dese tramo que vai de Padrón a Santiago, e o mismo para a voceira do PP, dicirlle que vine, fala usted do PSG, tanto en Rois como en Padrón, esta moción aprobada por o PP foi presentada por o PSG igual, a mesma moción, e nada máis. Moitas gracias. Vamos pasar á votación, porque xa non ten moito máis recorrido este punto. Votos a favor da moción? Votos en contra? A moción queda aprobada por maioría absoluta. Gracias. E agora son as mocións urxentes, non? Que hai a primeira, antes da moción urxente, hai un punto fora da orde do día que non se nos comunicou absolutamente nada de eso, non tivemos mails, non tivemos absolutamente nada, o cal, eu creo que hai que retirarlo. Non vamos a retirarlo porque eu vou a xustificar a ausencia, explicar a ausencia precisamente e a Siquiera chegar ao pleno se nos dou pero pensamos que había, podedes ter adiante mentres que se lee. Hai deixame a min porque non ten a mesma importancia, non ten a mesma importancia, non? Bueno, pero vou explicar agora. Perfecto. Pois pensamos isto tramítase no punto de moción urxente, non é unha moción urxente. Vale, é unha proposta que é o Plan Estratégico de Subvencións. Vale, por eso entra aquí para poder neste punto é un tema, como sería, un tema de regulamento. Por eso vai neste momento, vale, non é unha moción. Pero por que non se avisou? Cando se introduce? Onte, eles, por exemplo, si tiñamos coñecemento. Hoxe pola mañán, pero que Non sei o BNG, pero mandamos, pero claro, en teoría todos os mandamos, pero mandouse, non se mandou. Espera. No, a ver, vamos a ver, Entendo que Unidade Veciña lo sabe porque se lle chamou para preguntar o voto, o BNG igual e os demais non saben. Pois é posible. Non lle digo que se chame. Bueno, vamos a ver, en todo caso, Todos os grupos políticos somos iguales, ou polo menos. sí, en todo caso, pero en todo caso, dada a importancia, do tema, vou a explicar a urxencia, vale, e vamos a discutirlo aquí, si se considera urxente ou non se considera urxente, cada un ten dereito a votar o que parezca. Pois é bastante importante, é bastante importante. Este é o Plan Estratégico de Subvencións 2024-2026 e se queremos que todas as asociacións e outras deportistas e entre eles, como moi ben decía o portavoz da agrupación política Xente Odro, axudas á escolaridade que son moi importantes para todo o Concello e para todos, deberíamos aprobarlo. Fixéronse modificacións desde o último plan estratégico de subvencións para tratar de conseguir a súa aprobación, porque entendemos que é o que procede, non? A xustificación da urxencia é a seguinte, vou na ler completamente para que quede constancia. En sesión realizada de xullo do 24, o Pleno da Corporación Municipal non aprobou a proposta efectuada desta alcaldía relativa á aprobación do Plan Estratégico de Subvencións para o período 2024-2026 asinada con data 3 de xuño do ano 24. En sesión realizada o 12 de setembro do ano 2024, o Pleno da Corporación Municipal non aprobou a nova proposta efectuada por esta alcaldía relativa
a aprobación do Plan Estratégico de Subvencións para o período 2024-2026, asinada con data 9 de setembro do ano 2024. Con data 11 de novembro, asinouse e notificouse a convocatoria do pleno ordinario do mes de novembro do ano 2024. E con data 13 de novembro de 2024, esta alcaldía, tras os trámites correspondentes, asinou unha nova proposta ao pleno de aprobación do Plan Estratégico de Subvencións. Vale. A Lei 38 de 2023 establece que a necesidade de que cada administración elabore un plan estratégico de subvencións no que deben concretarse os obxectivos e efectos pretendidos coa súa aplicación, o plazo necesario para a súa consecución, os custos previsibles e as súas fontes de financiamento, suxeitándose en todo caso ao cumprimento dos obxectivos de estabilidade orzamentaria. O seu período de vigencia será de 3 anos e debe confeccionarse con carácter previo a calquera proposta de outorgamento de subvencións. Estamos dicindo isto porque a necesidade do plan estratégico de subvención e considerando que o pleno de novembro é o último ordinario do exercicio 2024 e logo de ver a obrigatoriedade recollida na Lei 38/2003 antedita, enténdese xustificada a inclusión na orde do día do pleno. Pola vía da urxencia do presente asunto, se ben a dita inclusión require por voto favorable da maioría absoluta dos membros da corporación. É o último intento deste ano 2024 de que as modificacións vistas, escoitadas e suxeridas que se aprobe o plan de subvencións, porque entendemos que é bastante urxente. É bastante necesario porque incluye cousas tan importantes como precisamente as axudas á escolaridade do ano 2024, por exemplo, e outras máis. Dito isto, un turno a cada portavoz para que asuman ou non asuman ou expliquen se lles parece urxente ou non urxente, e a partir de aí discutimos o plan estratégico de subvencións. Podría, por favor, explicar en que cambia portavoz respecto a as anteriores? Portavoz do Partido Socialista. Non saben? Sí, portavoz do Partido Socialista, por favor. Vamos a explicar. Bueno, consideramos... Sí, é urxente, estou explicando urxente. Consideramos que é urxente por os motivos que expresou o alcalde, nada máis. Portavoz do Grupo Xente de Dodro. Sí, vamos a ver, que creo que non quedou explicado a urxencia, porque que desconocemos cales son os cambios respecto ás anteriores propostas que trouxo. A urxencia é unha cousa e o plan estratégico de subvencións ou outros. Os cambios serían despois. Pódese votar a urxencia ou non, e despois pódese votar o plan ou non. Son dúas cousas distintas. Eu entendo que é urxente que se discuta hoxe este plan. Despois, cando se debata o plan, pode vostede estar de acordo, eu xa explicaremos as diferencias. Ahora mesmo estamos no turno de votar a urxencia. Non, nos vamos a votar en contra, básicamente. Portavoz do Partido Popular. Sí, mire, nós entendemos que todos os grupos políticos teñen os mesmos dereitos, así como os mesmos deberes. Vale, e acaban de quedar en evidencia diante de todo Dios. Con perdón pola expresión, pero é que o noso cabreo ahora mismo é supino. Isto non é así. Vostede, é evidente que se puxeron en contacto con quen lle conveu, conseguiu os votos que lle facían necesario para sacar adiante isto e para sacar adiante este punto, entón o resto dos grupos políticos non lle comunicou. Mire, isto non é así. Se vostede trae un punto urxente ao pleno, que menos que, claro, eu xa non lle digo que nos chame por teléfono, pero bueno, que nos mande un mail, polo menos, para decir, oes, vai a ir isto, como fixo cos outros grupos políticos. Nin siquiera cando chegamos ao pleno se nos dou unha copia e se nos dixo, mira, é que isto vai a virose. Así non se traballa, señor alcalde. A nós en ningún momento se nos comunicou que iba a haber un punto urxente, nin que se iba a traer isto, nin que había cambios, nin nada. Isto é unha cacicada ou unha trampa, chámelle como queire. Nós non estamos de acordo, vostede valora a urgencia, pero nós non podemos participar en algo que descoñecemos totalmente e que nos acaba de dar a señora secretaria fai 5 minutos os papeles aquí. Como comprenderá, mentras que vostede fala por educación, teño que escoitalo igual que o resto do grupo políticos e non me podo ir para fora a ler isto. Mire, isto é unha cacicada, Sí, bueno, a urxencia, claro, a urxencia porque estamos en novembro, evidentemente. Sí. Pero eu vou facer unha pequena cronoloxía, basicamente, porque isto ven do 10 de xollo de 2024 veu ao pleno da Corporación Municipal. Claro, non o aprobou... Xa lín eu eso. Xa lín eu esa cronoloxía, pero... Sí, pero non vou ler todo. Simplemente non se aprobou, pero non se aprobou por ciencia difusa. Non se aprobou porque vostedes non tiñan os apoios daquela.
O 12 de setembro volven a traelo e non se aproba, pero non se aproba porque non nos dá a gana, porque vostedes non tiñan apoios tampouco daquela. Agora veñen o 13 de novembro, veñen aquí tras os trámites correspondentes. Os trámites correspondentes foi a negociacións co grupos políticos que vostedes consideraron. Non foi tras os trámites, o sea que, basicamente. Claro, por eso é urxente, porque é o último pleno, evidentemente. Rematou, señor. Sí, portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Sí, bueno, polo que acabo de escoitar, o que lo lamento é que, efectivamente, que non todo o pleno teña coñecemento de que había este punto na orde do día. Eu sí tiña coñecemento, efectivamente. Eu tiña coñecemento. Eu que non sabía era que todo o pleno tivera coñecemento igual que a min do punto. Agora ben, dito isto, despois de explicada a cronoloxía por parte do grupo de goberno do Partido Socialista e repetida pola Unidade Veciñal, tampouco nos debemos escandalizar se é que sai adiante a urxencia, porque explicarase e poderase falar e discutir se vai adiante ou non. Perdón. Sí. Si eu non tuviera acceso na sede electrónica a esta documentación, non sei se a retiro xa. A minha sede electrónica ahora mismo está en blanco, non ten nada. Por lo tanto, non sei se pode seguir adiante. Sí. Por favor, señores, mira, nada, retiro este punto da orde do día. Punto seguinte da orde do día. Espera. Non retire. Bueno, está incluído, pois xa está, pois non se vota, xa está, punto. Non se vota, xa está. Control de vamos a rogos e preguntas. Rogos e preguntas. 18. Algún rogo escrito non hai, e preguntas escritas sí. Hai 3 preguntas do Bloque Nacionalista Galego. Hai preguntas pendentes, faxo ao final? Faxo ao final porque eran preguntas orais. Están aquí 2 preguntas. Preguntas escritas do Bloque Nacionalista Galego. Son as 3 de... Sí, son as 3 súas. Sí, vale. Non hai rogos orales? Sí, perdón, rogos orales, sí, vale, discúlpeme, sí. Primeiro, vamos rogos orales. Por portavoz do Xente do Grupo Político Xente algún rogo oral? Portavoz do Partido Popular? Eu teño un rogo oral. Sí. É a enésima vez que pido que haxa respeto para todos os grupos políticos, porque vexo que non se está vendo. E enchese vos moito a boca a falar de democracia, que isto con non sei que, non sei canto, e ao final isto é vir aquí a ver un circo e que se ríen de un. Por lo menos por a miña parte, isto non pode ser. Non sei se vai a seguir isto así ou vai a cambiar, pero bueno, vexo que é continuo. Vale, gracias. Algún rogo de unidade veciñal? Sí, nós temos un rogo. Parecenos ben que nos inviten aos actos culturais que se celebran noutros concellos, pero neste mesmo concello tamén se celebran actos culturais. Hai festivais de música, certames folclóricos que este goberno non
non é que non invite, é que nin siquiera fai mención nas redes sociais. Non só o Concello fai actividades, tamén hai asociacións culturais e asociacións de veciños que teñen un calendario de iniciativas que merecen ser difundidas polo Concello nas redes sociais ou nos medios que considere. Un deses actos é o certame folclórico 2024 da Asociación de Veciños de San Xoán de Laíño, o próximo sábado 23 de novembro, e que se leva facendo desde fai máis de 30 anos no local social do Montiño, en Imo, no que este ano participarán 9 agrupacións folclóricas de todo o país. Lembramos que esta é unha das actividades do Concello á que máis público acude, xunto co Festival de Manselle, e que teñen nula publicidade por parte deste Goberno. Rogamos que dean publicidade a todas as actividades culturais do Concello independentemente de quen as organice. Unha pregunta. Isto envía unha asociación esta ao Concello para que fixéramos publicidade ou algo? Pregunto. Puxo un conocimiento do Ayuntamiento si non teñen conocimiento das actividades. No, pero eu estou preguntando a vostede o que se rogo si ten constancia se esa asociación comunicou ao Concello a petición para fazer publicidade. Non sei se... Bueno, pois nos poñeremos mañán, aceptamos o ruego, nos parece... Miren as redes sociais, miren... Pero non, pero... Bueno... colgada polo Concello, pois teñen que saber as actividades que hai no Concello. Bueno, ese é un tema... Pois non necesariamente. Normalmente, isto non é unha discusión. Eu digolle que mañán poñerémonos en contacto con esa asociación, tomaches, quedou nota do ruego máis ou menos, e mañán poñémonos en contacto coa asociación para ver si queren que se faga publicidade por parte do Concello. Nada máis, que se poñan en contacto con nos. Portavoz do BNG, algún rogo? Sí, ante as queixas de veciñas que se dirixen ao Concello a falar con algún dos 3 membros do equipo de goberno e non atopan a ninguén pese a unha dedicación remunerada para a atención e traballo municipal, rogamos desde o BNG que haxa sempre en horario de oficinas un membro do equipo de goberno para atender tamén a veciñanza ou, no seu defecto, que elaboren un calendario para que a xente saiba cando e onde acudir. Aceptamos o rogo e posiblemente xa estábamos valorando poñer un horario de atención ao público e unha cita previa para ter así para que a xente cando veña aquí poida ser atendida e non veñan cando queiran, independentemente que tanto o alcalde que ten unha dedicación parcial como os dos concelleiros que non teñen ningunha dedicación non están aquí as 8 horas da mañán, pero efectivamente me parece unha idea moi loable e intentaremos poñela en práctica. Preguntas escritas agora serían as presentadas polo BNG. Sí, debido seguramente a non escoitar aos veciños, a non controlar desde o goberno as execucións das obras vistas, as desacertadas obras nos arranxos e modernización de camiños, observamos como no caso de Revixós, na Pedra do Cuco, non se tivo en conta a auga que nace, corre polo camiño e a falta de tubos ou canles fai que haxa enxurrada por encima do cemento creando verdello co perigo de caídas como os de algunhas veciñas, entre elas a concelleira Teresa Batalla. Cando pensa arrombar o equipo de goberno do PSOE en minoría este e outros tramos perigosos. Sigo? Sí, perdón, pero estaba en consulta. No, pues mira, ahora pregunto que vamos a... Esta obra era unha obra que non fixo este grupo de goberno, era unha obra que durante a execución desta obra que era do Plan Urbe, pois estábamos nos recén chegados a este Concello, intentamos mellorar certas destas obras, sin éxito completo polo que se ve. Ahora mesmo estamos vendo que é un tema de augas, polo que vostede dice que é unha augas de tellados que se verten nesa zona. Non é de tellados, son fontes. Bueno, intentaremos ir ali e ver como está o tema. Siguiente pregunta. A vista do paso do tempo e que o Concello de Odro non organizou un magosto, algunha xente non entende o motivo de non continuar facendo. Polo tanto, a que se debe a que o Goberno de Odro en minoría non aposte polas celebracións ou festas tradicionais? Apostamos por elas como sempre. Si ben este ano non fomos capaces por a falta de tempo e de outras necesidades máis urxentes, pero trataremos de que nos vindeiros anos se manteñan e se fagan estas festas populares. Continúo? Sí, por favor.
Por último, que está facendo o Goberno do PSOE en minoría para mellorar o aspecto da casa consistorial e eliminar humidades e goteiras que persoal e usuarias de Dodro padecen desde hai anos? Pois, como a pregunta moi ben dice, dende hai anos é un problema estructural do Ayuntamento de Dodro, do edificio, que non se resolveu antes e estamos agora, hai un proxecto de mellora enerxética, estamos buscando financiación. É un proxecto que sobrepasa os 180.000 euros, porque é un problema de difícil solución e estamos vendo como se pode financiar. Gracias. A seguinte pregunta era de... No, aquí consta do Partido Popular, unha pregunta do Partido Popular por escrito. Bueno, hoxe xa vimos publicación nas redes sociais contestando algo desta pregunta, valeu a pena presentala, pero vamos a formulala. Con data 2 de outubro, o Concello publicou nas súas redes sociais o programa de envellecemento activo para maiores de 65 anos. Este programa realizaríase nas aldeas de Teallo, Bexo, Imo, Tallós, Dodro, Traseito e Lestrobe, sempre cando se formase un grupo mínimo de 5 personas. Nesta mesma publicación indicábase que estaba aberta a preinscripción para que a veciñanza pudera apuntarse. Tal e como nos ten acostumbrado o equipo de goberno, mes e pico despois de iniciarse as previsións, as prescripcións, os veciños e veciñas non tiñan absolutamente ningunha información, non sabían cando darían comenzo, nin en que aldeas iban a ser. E tendo en conta que os talleres de memoria neste concello que levan xa moitos anos facéndose, sempre daban comenzo o día 1 de outubro, grazas á boa xestión do equipo de goberno, estamos a mediados de novembro, non sabíamos cando iban a empezar, digo, non sabíamos hasta esta mañán. Preguntábamos que provocou o retraso dos inicios dos talleres e cando comenzarán. Gracias á publicación do Concello, que apurou para contestar antes de vir ao pleno, sabemos que se iniciarán o día 25 de novembro, pero se nos pode contestar que provocou o retraso e que casi 2 meses despois estén sin iniciar e a xente maior este sin os talleres, agradecolle que nos conteste. Pois vai a contestar a Concelleira de Servicios Sociais. Bueno, nós temos que dicir que non temos ningún programa que se chame envellecemento activo e pensamos que nunca o tuvemos, porque envellecemento con B e con M, pero ben, fallos témonos todos. En resposta á súa pregunta, digo o seguinte, xa que vostede siga as redes sociais, saberá xa, como está indicando, empezou o 25, con 7 lugares do Concello: Traxeito, Iglesia de Dodro, Imo, Tallós, Teaio, Lestrobe e Bexo. Gracias. En todo caso, explicarlle a portavoz do Partido Popular que fixo a pregunta que, efectivamente, redundando no que dixo moi ben a concelleira, envellecemento activo con M e con B este Concello non ten. Non, envellecemento con M e con B non. Revise vostede o que escribeu. Non, envellecemento activo con M e con B non temos ningún programa, xa yo estou dicindo. Portavoz da Unidade Veciñal. Sí, por favor. Teño unha pregunta que, xa falamos desto, pero, xa que está, pódenos volver a decir co tema da DINA de Valencia. Nestes últimos días vimos nas redes sociais que se enviaron por parte de todos os concellos da comarca material para axuda aos damnificados pola DANA de Valencia. O Concello de Dodro non habilitou ningún punto de recollida de material, que nós saibamos, e limitouse a publicar nas redes sociais o seguinte: damos traslado á cidadanía do agradecemento recibido da Federación Española de Municipios e Provincias pola colaboración no envío de axuda pola dana sufrida na zona de Valencia. Desde o primeiro momento, o Concello de Dodro estivo colaborando coa Cruz Vermella. Tamén sabemos polas redes sociais que 5 efectivos do GES, do que forma parte o Concello de Dodro, xunto con Padrón e Rois, desplazáronse á Comunidade Valenciana para participar nas tarefas de busca e rescate das persoas afectadas pola DINA e que o alcalde de Padrón e Rois despediron o equipo do GES. Nada sabemos do alcalde de Dodro.
Pode dicirnos en que colaborou o Concello de Odro no envío de axuda pola DINA que agradece a FEGAMP e en que consisteu a colaboración coa Cruz Vermella e de que xeito colaborou co GES para o desplazamento a Valencia? Son 3 preguntas. O Concello de Odro non dice axuda pola DINA, de DANA, e despois... En galego é DINA, En galego é DINA. Pois digo que con DANA. Digo isto, en que xeito colaborou co GES para o desplazamento a Valencia. Son 3 preguntas. Se lle contesto as 3 ou como quero agora. Algunha xa contestou na moción. Xa están contestadas todas. A única que me parece... A última que me parece, pois colaborei preguntando a ver como que foi falta? Por que non habían comunicado ao alcalde ao Concello de Odro a decisión de enviar o GES e deixar o Concello desatendido. Por eso preguntei, estou pendiente que me contesten tanto os alcaldes de Padrón e de Rois, porque non sabemos como decidiron sin consultar ao alcalde do Concello de Odro. A seguinte pregunta... Así tamén dixo Mazón, non me chamaron, non me dixeron nada. A seguinte pregunta... Sigo. A seguinte pregunta, por favor. Na resolución da alcaldía vemos unha factura emitida pola Deputación da Coruña cun importe total de 297,4 euros con data 21 de xuño de 2024 co seguinte texto explicativo. Xuros de mora reintegro por renuncia a subvención FOAI 2022, Axente de Igualdade. Pode explicarnos por que se renuncia a Axente de Igualdade e por que se pagan xuros de mora? A Diputación ingresa os cartos da subvención nun momento determinado do ano, a primeiros de ano, e durante este ano, por diversos problemas en servicios sociais, non se pudo facer esta contratación, e ao devolver os cartos á Diputación ou non haberse contratado a xente de igualdade, pois a Diputación tramita uns xuros de demora que foi o que se ingresou. En todo caso, pois isto, decirle que este ano vaise proceder á contratación da xente de igualdade. Non houve tempo, non? No 22 non. Mantemos un pouquiño a calma, por favor. Pode dicirnos en que fase está a execución? Bueno, isto xa é unha pregunta registrada antes de ver a resolución da alcaldía, que xa o vimos, pero bueno, claro, hai unha empresa que está facendo obras no pabellón polideportivo, bueno, parece que o queren ocultar o inicio das obras. Pode dicirnos en que fase está a execución do proxecto denominado Mellora Enerxética da Cuberta do Polideportivo do Concello de Odro, que foi publicado na plataforma de contratación o 12 de setembro deste ano e que rematou o prazo de presentación de ofertas o pasado 2 de outubro. Xa sei que, bueno, se non lo pode explicar... Está en fase de execución. Xo sabemos, pero bueno... Vale, parece que non quere que se sepa que se está traballando ali. Bueno, non pasa nada. Estás traballando ali, que máis que que diga? Que faltan 3 chapos por poñer, que faltan 6, que... Sí, claro, a mí non sabe tampouco. Bueno, me estuve pola mañá, non se preocupe, vou poñer. Bueno, seguinte pregunta. Remataron as preguntas escritas. Hai 2 preguntas pendentes de contestar o pleno anterior polo voceiro de xente de Odro. Pero cando o presidente o diga, por favor. É moi tarde polo que se ve para moito xa. Hai 2 preguntas pendientes de contestación do último pleno feitas polo portavoz de xente de Odro, unha referida a unha sentencia do xulgado social do 1 de agosto de 23 e efectivamente é verdade que houve unha sentencia condenatoria ao Concello de Odro por dereitos básicos do Estatuto dos Traballadores que non chegou a ser firme. E a segunda pregunta era o nomeamento dunha procuradora no Tribunal Supremo en Madrid por un procedimento na Sala do Supremo do Tribunal da Sala do Social que fomos levados ali ao Supremo, un proceso que se gañou por parte do Concello de Odro e chegou ao Supremo e tamén se gañou no Supremo. Serán as 2 preguntas que había pendientes. E agora pasamos ás preguntas orais
E empezamos co portavoz do Partido Socialista. Sí, sí. Perdón. Hai outro pendente, non? No. Sí, sí. No. De que? Pois faina. Hai unha pendente... De seguro. Non a teño. Lea outra vez. Non a teño. A ver. No, bueno. Lea. Lea. Bueno, esta é unha que quedou pendente, dixo o noso señor alcalde que nos iba a contestar no seguinte pleno, foi unha pregunta oral no pleno de setembro. Na documentación que nos entrega como concelleiros para a función de fiscalización do Goberno, vemos que se asinan informes técnicos urbanísticos por parte dun arquitecto técnico da empresa Estudio Técnico Gallego, encargado da asistencia técnica e urbanística do Concello de Dodro. E, por outra parte, vemos que se asinou un convenio de colaboración entre o Concello de Teo e o Concello de Dodro para o desempeño temporal das funcións de arquitecto municipal, acordado en 12 de abril de 2024. Ante todo o anterior, pode dicirnos se legalmente o arquitecto técnico de unha empresa privada pode asinar informes técnicos e cal é o obxecto da colaboración entre o Concello de Teo e o de Dodro para o desempeño temporal das funcións de arquitecto municipal, se este traballo xa o fai un da empresa de estudio técnico ou están traballando os dous? Son dúas preguntas. Por que lle digo, unha, temos máis oportunidades de facelas, pero, bueno, que pregunta quere que lle responda das dúas? A primeira ou a segunda? A ver, é verdade que están dous arquitectos traballando agora mesmo? Sí. Esa é a pregunta que había pendiente. Sí. Ahora vamos a pasamos as preguntas orais. Se lles parece, portavoz do Partido Socialista. Sí. Logo de ver o que acaba de suceder, dicindo que non recibiron as actas, non recibiron certa documentación, pregunto, como se pode comprobar se reciben ou non a convocatoria e pertinente documentación os concelleiros? Hai algunha forma de registralo? Pois sí, intentaremos solucionar na primeira vez para que non se produzca este espectáculo. A mí non parece menos expediente, que está notificado, e a parte de publicación aparece publicado e pon publicado ahora nos colegiados. Pero vamos a ver, si vos colgachedes eso hoxe e a nós mandáchedes nos a comunicación do pleno o luns, que pasa? Temos que andar cada media hora hasta o día do pleno mirando a ver se colgachedes algo máis. Eso é incoherente. Eso é... Por favor, eso é incoherente. Eso de... Entro que escargo a documentación, pero non. por fases... Listo. Bueno, eso non ten explicación. Non ten excusa ninguna. Aparte de que o alcalde chamou a quen lle conveu para informarlo. Bueno, pero que o alcalde pode chamar a quen queira non é responsabilidade. Nós teremos dereito a decir que non todos somos iguales aquí. Perfecto. Home, estamos Dito queda. Na miña parte do traballo sodes todos total absolutamente iguales, todos. Vos tedes mandado mail, e o mail podese mandar con acuso de recibo que a resposta mandas un mail con acuso de recibo e saben perfectamente se o hemos recibido. E que eu aquí son a secretaria do Concello, non son política nem teño por que aguantar isto. Entón, o alcalde decida facer cos concelleiros chamar a outros e decisión dele na que non quero ni podo meter. Agora, o meu traballo que poñer a documentación a vosa disposición, efectivamente, dándolle o botoncillo. Se despois eso non funciona, se hai algún problema informático, o que sexa, pues evidentemente non teño ningún problema poñerme en contacto con no próximo pleno, entón, cada hora chamamos a ver se colgaches algo máis. Alguna portavoz finalizado esta discusión rematouse. Esta discusión no. Pero esta discusión non ten sentido. Cando volves a colgar algo máis na portal de cargos electos, non notifica de que hai algo novo colgado, sabes? Eso non é cosa nosa. Eu non digo que sea culpa nosa. Que a min sí que me chega o Claro, pero non. Bueno, pois... A ver, eu mirei porque nos chamaba. Non nos poñedes en contacto tampouco. Vale, eu creí que sí que eu chamando a cada un. A ver, recibiste todo? Mandades mail. No, pero é que non... Bueno, é igual. Xuntámoslo por mail, punto, non ten máis historia. Mandades mails para outros. Non é eso. Bueno, seguinte. Portavoz, por favor. Portavoz de Xente de Dodro, ten algunha pregunta oral? Sí.
Bueno, isto de que de unha pregunta oral do Partido Socialista que se fai ao Partido Socialista xurde un debate no que intervenen aquí todo o mundo. Esa é a pregunta? No, isto non vou formular. É que vostede non ten, vostede ten que facer a pregunta e punto. No, teño que argumentala. Joder. Xurde un debate onde participa o fedatario público como se fora parte da mesa integrante, isto é novedoso tamén. Isto tamén é novedoso. De que aquí decía a señora Boga que non somos todos iguales, logo que non, porque a mí non se me permite falar fora do turno de palabra. Vese que outros sí poden falar todos fora do turno de palabra, sin cortapisa ninguna. Isto volvo o que dicía o primeiro. Por favor, as formas, aquí as formas mantemos non se respetan para nada. Pero bueno, como non se respetan as formas, non se respeta nin o ron. Nin o ron aprobado por Unidade Veciñal, polo Partido Socialista e polo Partido BNG. Porque dicía o señor alcalde, o señor Castro, que iba a ser o último pleno este. Bueno, entonces damos por suposto, señor Castro, que non vai haber o pleno debate do Concello que vostedes aprobaron no RON e que gracias ao seu apoio día sí día tamén non se fai ni se leva a cabo, nin e damos tamén por suposto que tampouco se vai levar aquí non vai haber pleno sobre os orzamentos. É así? Pois non o sei. Seguinte pregunta. Fai un minuto de que era o último pleno non o sabe. Ten vostede, o último pleno ordinario, vostede non comprende o español, o último pleno ordinario do ano, dixo non hai minuto. Non, dixo o último pleno. Dixo un último pleno. Por favor, señor Alfonso, segunda pregunta. Segunda pregunta, sí, mire. Fai uns meses, mire que poño o tono xa tranquilo para que non se me poña nervioso. Mire, fai uns meses resulta que tivemos coñecemento a través dunha acta dun xunta de goberno, non dixen eu, cuidado, que está aí na acta, que, según a secretaria interventora deste Concello, a obra do recheo do monte de Cruz de Abelán podía ser constitutivo dun delito de medioambiental, cousa que nos levamos denunciando desde fai ano e medio en estricta soledade. En estricta soledade. Os de Unidade Veciñal, estes os defensores do medio ambiente, mirando para outro lado. Non, eu xa sei hasta onde chegou vostede. Vostede chegou hasta facer unha pregunta e tal. O Partido Popular, mirando para outro lado. E o Partido Socialista, pois non sabemos se é porque ao mellor o arquitecto que ora está, pois ao mellor non se quere coller as mans, tendo en conta que é funcionario do Concello de Teo, entonces ao mellor igual non sabemos ainda o que puxo nese informe, pedímolo, esperamos poder contar con ese informe. É dicir, despois de ano e medio, ora resulta que eso, aquel recheo que costaba 300 euros, ora resulta que costou 30 e tantos mil euros. Pasou en ano e medio de costar 300 euros a costar 30 e tantos mil euros. Pasou de non ser nada, ahora a ser posible, pode ser constitutivo dun delito contra o medio ambiente. Entonces, ante isto, por qué? Sobre todo, porque pasa os 3 metros de altura. Dito isto, quería preguntar, señor Castro, vai permitir que o arquitecto que informou sobre ese recheo tamén informe sobre o recheo do Monte Reboiras e poda ali medir os 3 metros de altura que hai do recheo do Monte Reboiras e así poder leválo tamén, como mandou o da Cruz de Abelán, a APLU ou non? Pois vou eu preguntar. Vai permitir que o arquitecto que informou sobre o recheo do Monte Cruz de Abelán, sobre o que di que superou os 3 metros de altura, tamén informe, como xa se lle solicitou, sobre o recheo no Monte Cruz de Reboiras, onde os 3 metros de altura é que os pasa, pero moito máis que incluso que o recheo do Monte Cruz de Abelán? Vou permitir que o arquitecto municipal informe sobre o que teña que informar. Portavoz do Partido Popular, ten algunha pregunta oral? Mire, dende fai bastantes días estamos vendo que na Praza do Concello, dentro do recinto empedrado, unha das furgonetas municipais aparca polas noites, como se dun garaxe se tratara. Considerando que non creemos que sea o sitio máis aceitado para aparcar unha furgoneta que faja de garaje municipal, preguntamos se a Praza do Concello a partir de agora vai a ser un aparcadoiro e se os vehículos municipales non se poden guardar en outro sitio. Pois estamos habilitando espacios para que non se... Estamos habilitando espacios para que ningún vehículo municipal quede ao aire libre. Non, nada máis. Serán dúas. Portavoz de Unidade Veciñal, por favor.
A aprobación dos orzamentos nun Concello é fundamental porque establece as bases para o funcionamento e desenvolvemento das actividades municipais durante o ano. Sen un orzamento aprobado, o Concello pode verse limitado para xestionar eficientemente os seus recursos e atender á necesidade dos veciños, o que afecta negativamente aos servicios municipais e á execución de proxectos locais. A mediados de novembro, os orzamentos deste ano 2024 aínda non están aprobados. Tivemos varias reunións co Goberno de principio de ano onde se nos informou que nos ian entregar os borradores dos mesmos para o noso estudo, para unha futura negociación. Non entregaron nada. Xa co ano 2024 casi finalizado, entendemos que os orzamentos de 2024 non se aprobarán. Será a primeira vez que isto suceda no Concello e este Goberno será o pioneiro. Non sabemos en que fase están os orzamentos de 2025 que se deberían aprobar antes de que finalice este ano. Ante todo o anterior, pode dicirnos se renuncian á aprobación dos orzamentos 2024 e se teñen previsto aprobar os de 2025 antes de que remate este ano, como sería de esperar para empezar o ano e poder realizar proxectos propios de inversión? Son dúas preguntas, non? A de antes e a de despois. Estamos traballando cos orzamentos do ano 2023 prorrogados, non vai haber orzamentos para o 2024 e esperamos ter os orzamentos do 2025 listos. As dúas preguntas, non? En fecha. Ben, outra pregunta? As dúas, non? Ai, Dios mío. Pero pregunte por qué. No, a ver. Simplemente son as preguntas. Nada, preguntar simplemente como está o proceso de expropiación dos terreos da Paxareira que se foron aprobados en asamblea polos comuneiros para poder regularizar a actuación no auditorio. Pois están... Que tamén iba a ir agora nun pleno destes. Pois se non foi será porque non están suficientemente para vir a un pleno. Non están. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Ninguna pregunta. Entón, levantamos a sesión. Moitas gracias. Ai, Dios mío, que faríamos con eso? Yo no tengo nada que decir a ningún funcionario del Concello. Pero un fallo sí que hai, Un fallo. Sí, pero non lo dices, pero lo dices. Dende a Secretaría de Información, calquer persona. Pois, mira, colgamos algo máis para o pleno de hoxe. E se non, o equipo de goberno que nos non ha chamado. Non meteu en directo nada. Non era nada